Faltan 2 minutos, non? 2 minutos. Faltan 3 minutos. Faltan 2 minutos. Bueno, pois, boa tarde a todos e a todas. Moitas grazas por os que estades aquí en presencial e grazas tamén aos que nos seguides dende a casa por streaming ou nos seguiredes no futuro. Pois seguimos con esta mesa redonda titulada O modelo enerxético en Galicia, porque hai outra mesa redonda mañán tamén. Hoxe imos a tratar os seus aspectos socioeconómicos dentro do que é o modelo enerxético. Mañán a nosa mesa redonda circulará máis en torno ao que son aspectos socioculturais e ambientais de devandita o modelo enerxético. Pero hoxe nos imos a centrar máis na perspectiva da socioeconomía e para discutir pros e contras, para discutir ventaxas e desvantaxas, para discutir preocupacións e posibilidades. Temos connosco a persoas que de primeira man coñecen moi ben o sector enerxético galego e o modelo enerxético galego. Queremos tamén decir que os representantes da empresa tamén foron convidados, mas por motivos da súa axenda non poideron estar aquí presentes. Pero queríamos ter unha mesa plural, unha mesa de debate, unha mesa aberta, unha mesa ampla, onde todas as perspectivas e problemáticas se poñan derriba da mesa, con transparencia, sinceridade, se debata desas e se debata en torno a esas na medida do posible. Entón, sen máis, hoxe nos acompañan varias persoas moi coñecedoras do sistema enerxético galego desde distintas perspectivas. Temos a Fernando de Llano Paz, que é doutor de Economía, traballa na Universidade da Coruña e é profesor e investigador en Economía no Departamento de Empresa, na UDC. Fernando é autor dun estudo moi relevante presentado o ano pasado para o CES e nos contará algunhas perspectivas desde o seu entender que caracterizan o modelo enerxético galego e que debemos ter en consideración. Segue na mesa, por orde estou a ler no programa, Francisco da Silva, que vai a representar ao que é unha perspectiva dos sindicatos, a CIC, na CIGA, neste caso concreto, porque teñen moito que decir, e tamén ao colectivo Vidán.
Seguen tamén por orde de programa outras voces que están máis relacionadas ca perspectiva das comunidades de monte tratadas en primeira man por Eru Louro, que é a presidenta da Comunidade de Montes en Mancomún de Antas a Lama e coordinadora da oposición ao proxecto eólico Monte Peón. Así que boa tarde. E, por último, pero non por elo menos importante, temos o profesor da Universidade de Vigo, Xavier Simón, que tamén ten afiliación co Observatorio Eólico de Galicia e o Centro de Investigación CISPAC, e nos vai a falar un pouco do que é a súa perspectiva desde máis coñecemento próximo do que é o sector eólico. Todos eles, como decimos, coñecen o sector de primeira man. Sen máis, lle damos a palabra a Fernando de Llano. Cada un terá 10 minutos para iniciar, no cal nos darán unhas ideas claves de interpretación desde a súa perspectiva, cales son os pros e contras máis relevantes, e a continuación abriremos un debate que confiamos sexa interesante e entretido. Así que moitas grazas a todos por vir, e sen máis, Fernando, o tempo é teu. Moitas grazas, María. Un placer estar convosco aquí e agradecer o convite, tamén aos meus compañeros da mesa de debate. Eu quería, digamos, transmitirvos un pouco as liñas xerais, as conclusións que tiramos a raíz do informe sobre a situación do sector enerxético en Galicia, e volas traio aquí un pouco para que sirvan se pode ser, de posta en común, non? Digamos que o contexto, todos e todas somos conscientes que agora mesmo estamos nun contexto de crise, estamos nun contexto de clima bélico, de tensión xeopolítica, de cambio incluso de paradigma. Rusia deixou de ser o socio preferente a nivel europeo e pasou a ser os Estados Unidos. Estamos nunha situación grave, aminorada un pouco, pero aínda grave, de inseguridade ou de dependencia enerxética. Estamos tamén nun contexto de estrés hídrico. Os países, os estados e os territorios loitan polos seus recursos e tamén por situarse, por posicionarse a nivel de xeoestrategia. Todo isto dentro do que significa o ámbito da enerxía e todos os seus impactos que ten tamén o uso da enerxía, económico, de cidadanía, ambiental. Ben, o que a Unión Europea, poderíamos falar dende o ano 2014, tomou moi en serio o tema da seguridade enerxética, despois do acontecido coa península de Crimea e co corte do gas ruso vía Ucrania, e a partir de aí fixo incluso un test de estrés de como estaban os países europeos en canto á dependencia rusa, e aí xa alertou, xa se viu claramente que había incluso certos países, sobre todo do leste, que estaban únicamente subministrados polo Estado ruso. Entón, a partir de aí, a Unión Europea, iniciou unha boa estrategia de convencemento da necesidade de diversificación do risco e de incrementar o número de rutas e o número de suministradores deses recursos de combustibles fósiles. E ao mesmo tempo, continúa a dinamizar, porque a Unión Europea xa de finais dos anos 90 apostou en principio por esa transición enerxética que daquela non era tanto transición, era unha aposta inicial polas renovables, por esa outra enerxía non tan contaminante. Digamos que a partir de 2014 tomou en serio esa situación que tiña de principal proveedor ruso para intentar minimizar, en todo caso, o impacto que podería ter unha situación como a que finalmente tivemos. No informe, dentro dese contexto, trasladarvos que en canto aos mercados, a situación dos mercados, sí que vimos que os prezos de venta ao público para gasolinas e gasóleos son superiores en Galicia respecto á media estatal, aínda que é certo que esa diferencia diminuiu nestes últimos anos. Ao mesmo tempo, hai gas natural, sobre todo na industria, consumo de gas natural na industria, e hai pouco consumo. Obviamente sí que o hai, pero a nivel urbano, onde se concentra ese consumo. É certo que o mercado está máis concentrado, polo menos en 2019, que no Estado, cunha menor taxa de cambio de clientes tamén cara ao mercado libre. Despois, dicir tamén que a nivel de reclamacións cos servizos enerxéticos de gas natural e electricidade detectamos que en Galicia hai máis que a media estatal, e ao mesmo tempo que os indicadores de calidade de suministración eléctrica
é certo que non se diferencian en exceso das referencias estatais, digamos, no sentido, digamos, máis de consumo, non, para os consumidores. En canto á política enerxética, pois, sí que entendemos que o papel das administracións é moi relevante, sobre todo a hora de dinamizar plans sectoriais. Hai instrumentos, digamos, para actuar, digamos, para posicionar o territorio no que a nivel estratégico ou no que a nivel de planificación se entenda interesante, non? E aí temos pois distintas directivas ou distintas, digamos, obxectivos que se foron marcando tamén con esa traslación a nivel europeo. En canto a redes, pois somos unha rexión, virá despois, pero somos unha rexión importante a nivel de xeración ou de tratamento, de transformación de enerxía. Temos unha infraestructura variada, somos quen de procesar e transportar petróleo, somos quen de regasificar e transportar o gas natural e ao mesmo tempo, pois, obviamente, somos pois, uns líderes a nivel estatal en xeración e transporte de electricidade. Fundamentalmente, en números, se mirades aquí a última columna, fundamentalmente temos hidráulica e despois eólica, non? Fundamentalmente esas son as polo que nos diferenciamos a nivel estatal. É certo que a hidráulica dependendo do ano, si temos ou non temos por tema das precipitacións, pero, bueno, en todo caso, sí que é unha, digamos, unha capacidade que se foi apostando por ela ao longo dos últimos 50 anos e que aí está, non? 60 anos. Máis ideas, teño moitas ideas e non quería deixar así un pouco de trasladarvos as máis relevantes. En canto a enerxía, temos un serio problema de dependencia enerxética, un 75% importámolo de fora a nivel de xeración de enerxía primaria. O cru de petróleo e produtos petrolíferos, é certo que detectamos unha presenza superior á media da Unión Europea. A idea, o que hai detrás desto, por un lado, digamos, son dous elementos. Un, que está máis desenvolvido o transporte vía estrada que vía transporte ferroviario. Fixadevos a media do Estado español un 2% de transporte ferroviario, mentres que a media da Unión Europea un 17%, non? Isto condiciona ese consumo, sobre todo para o transporte, obviamente. E despois tamén é certo que temos unha frota marítima que hai que abastecer, que ten que tirar tamén dese tipo de combustibles. En canto á xeración de electricidade, penso que máis ou menos somos conscientes disto, pero por lembralo non pasa nada. O 10% do total do Estado xenérase en Galicia a nivel de electricidade. Un de cada 4 megavatios xerados con recursos hídricos é galego, un de cada 6 megavatios por enerxía eólica tamén, e un de cada 5 megavatios xerados por biomasa, biogás e enerxías mariñas tamén é galego. A media, digamos, no mix eléctrico galego, pois é certo que esas renovables suman en torno a un 65-70% a nivel de penetración. Pero por diferenciar, non unha cousa é o mix eléctrico e outra cousa é o mix enerxético, porque a nivel de enerxía é certo que necesitamos electricidade, pero tamén necesitamos combustibles fósiles por agora para dar calor e frío e ao mesmo tempo para o transporte, non? Iso que condiciona. Este diagrama que vedes aquí está no balance enerxético de Galicia. Pareceu moi interesante que propoñervos para que mirades estes datos. En canto a enerxía primaria, importamos 9.000, está en kiloteps, 9.000 frente a 2.000 que somos quen de xerarnos. A nivel de usos enerxéticos, a electricidade disponible son 2.100. Mentres que o total de enerxía disponible en usos enerxéticos son 9.000. É dicir, aquí estamos vendo un 20% máis ou menos, non? De electricidade disponible xerada, non? E, por último, o consumo. Que pasa co consumo? Bueno, pois que en Galicia consumimos 5.300 e exportamos 4.530. Mais ou menos está equilibrado. É dicir, a nivel global temos temos gas, digamos, transformamos gas e ao mesmo tempo temos na Coruña temos a refinería que digamos, é un punto importante tamén a hora da exportación dese recursos que nos entran, e que transformamos ali. Fixadevos que os produtos petrolíferos para o transporte consumimos 2.000
e os produtos petrolíferos que exportamos 3.000. Ainda así é bastante grande, é bastante importante os recursos que consumimos en canto a transporte. Non se ve moito, pero só vos comento isto. En canto a enerxía disponible, máis do 52% son de produtos petrolíferos, de electricidade temos o 22%, e seguimos cara aquí que a enerxía consumida, o transporte, digamos, consume o 40%. A electricidade consume un 23% e despois uso térmico un 21%. Digamos que aí é onde nos podemos un pouco facer a imaxe, non? En canto a enerxía exportada, pois obviamente exportamos casi un 70% de produtos petrolíferos e a maiores un 20% de electricidade. Nesta matriz, pero se pensamos a nivel eléctrico, é certo que nos precisamos do que producimos, o 60% utilizámolo e o 40% dese mix eléctrico é o que, digamos, vai fora de Galicia, non? Necesitamos menos electricidade da que producimos, é dicir, vai a outras partes do Estado. Mais ou menos isto está explicado. Agora sí que quería facer unha breve comentario sobre o impacto socioeconómico do consumo. Somos a quinta comunidade autónoma con maior consumo enerxético da industria e somos unha das 5 máis electrificadas do Estado. É certo que aí pesa o 24% do gas natural, que é o que, digamos, se viu máis condicionado despois do impacto da guerra, non? Da Ucraína. E nos, digamos, o peso do que consumimos a nivel enerxético na industria galega pois supón un 8% do total estatal. Se tomamos de referencia o que pesa a economía galega no PIB estatal, que é o 5%, bueno, pois a nivel a industria pesaría nese total en canto a consumo enerxético o 8%. Detrás está, obviamente, as electrointensivas que ata este momento pois tiraron dese consumo, non? En canto a ramas de maior consumo, obviamente está relacionado coas da especialización ata agora da economía galega. Pois eso, temos alimentación, textil, fabricación de vehículos, madeira, cortiza, vale? E despois, a nivel de fogares, sinalar que a renda anual media disponible por fogar é sistemáticamente un 10% menor a media estatal. Os galegos e as galegas, a nivel de fogares, dispoñemos dun 10% menos de renda anual media para dedicar o que queiramos. Dentro dese o que queiramos estaría a enerxía. Sobre o que o consumo a nivel enerxético, bueno, pois dicir que o gasto total en enerxía en Galicia é superior á media estatal. A nivel de rural periurbano, bueno, pois dicir que no rural, podemos tomar de referencia esta idea, no rural consúmese un 25% por riba de enerxía do que se consume, do gasto enerxético a nivel de renda, do que se consume a nivel urbano. Vale? É máis caro vivir no rural, é dicir, se destina máis porcentaxe de renta a pagar a enerxía. Isto imos ver que vai estar fundamentalmente condicionado polo parque móvil diésel. No rural, pola dispersión xeográfica, non hai posibilidade de acceder a unha rede de transporte público digno e, polo tanto, hai que tirar de vehículo privado. Ese tirar de vehículo privado, ademais, estamos tirando de vehículo privado moito del xa antigo, pero, sobre todo, diésel. Entón, isto, digamos, sí que ten que facernos pensar, porque temos a nivel rural o rural que máis gasta en diésel de toda a península, o rural galego. Eu penso que isto debería de estar na planificación da administración, como axudar a xente do rural a facer esa transición en mobilidade e deixar eses vehículos diésel que non se van poder utilizar. Detrás hai distintas posibilidades, distintas estrategias, pois de vehículos de uso compartido a nivel rural do Concello, alimentado, por exemplo, por autoconsumo, se é posible. Bueno, hai distintas ideas, pero é certo que urxe, porque o 2030 o 2035 está aí, e hai que facer ese acompañamento, non? Por outro lado, sinalar que o gasto en gas butano, por exemplo, no rural multiplica por 7 o das cidades, non? E despois, a nivel de mobilidade, comentarvos que se destina 11 veces máis a combustibles para transporte privado que para transporte público. E, a nivel galego, a transporte público destínase a metade que a media do Estado, a nivel galego xeral. É dicir, destinamos menos cartos a transporte público
quizáis porque ou ben non responde ás necesidades que temos ou ben non resolve, ou non hai oferta. E o que vos comentaba, hai unha clara prevalencia tamén por o diésel frente á gasolina. En canto a poboación e capacidade de gasto, pois a poboación con menor capacidade de gasto xustamente destina máis do dobre de recursos que a poboación con maior nivel de gasto. Por núcleo familiar, quen gasta máis? Os maiores que viven sós, destinan máis a enerxía da súa renda, e as parellas de anciáns, por riba do resto. E, digamos, aquí detrás pode estar esas casas do rural que necesitan máis enerxía para aquecerse en inverno, por exemplo, e ao mesmo tempo que son casas grandes onde o mellor os electrodomésticos quizáis pois non son eficientes e tiran da electricidade, por exemplo. E despois o maior gasto en mobilidade, pois son os de parellas con e sen fillos. A nivel de pobreza enerxética, no estudo detectamos que presentamos mellores indicadores que o conxunto de Estado, en principio, cos datos que tiñamos, que era o ano 2020, en 3 dos 4 indicadores aprobados ou utilizados para medir a pobreza enerxética. Xa digo, estes son datos, non sei se agora mesmo hai algún máis actualizado, pero iso que nos deu. Despois, en canto a autoconsumo, houve un incremento moi interesante, moi importante tamén de autoconsumo en comparación co ano 2020, 7 veces máis que no ano 20 e no ano 22, e despois, comentar que as certificacións enerxéticas, o parque de edificación galego ten calificación media alta e estamos por diante de comunidades como País Vasco, como Asturias, Castela e León en canto a edificacións con certificación enerxética. Destacamos nas novas edificacións con calificacións de tipo A. Estamos de todo o Estado, o 10% das cualificacións tipo A das novas edificacións son galegas. Tamén é relevante en canto a consumo. En canto a tecido empresarial, sinalar que a chega do PIB é unha actividade estratégica a nivel galego. O PIB galego, pois esta actividade achega o 4 ou 5% do total do PIB galego, similar á rama de agricultura, gandería, silvicultura e pesca, e lixeramente por debaixo da construción. O índice de produción industrial, estamos mellor, revisei os datos, e estamos mellor agora que o ano pasado. O punto de partida para comparar este índice mudou e agora é o ano 21, e comentarvos que estamos recuperando valores que tiñamos no ano 2015. Houve unha baixada moi importante polo peche das centrais térmicas, e iso significou, digamos, a baixada de produción industrial vinculada coa enerxía, e agora mesmo estamos a recuperar, estamos máis ou menos no mesmo nivel. En canto a prezos industriais, pareceme relevante que virades este dato. No ano 21, digamos, eses prezos previo á crise da Ucraína estaba en 83 ou 79 puntos e pasou a 181 e 184 puntos. Vedes como o incremento tras a invasión rusa, non? E vedes tamén como pasou de 181 a 144 a 114. Co paso do tempo vai baixando, pero ainda así estamos en prezos elevados a nivel industrial para a enerxía. E a nivel de emprego, pois máis ou menos supón o 5% o sector industrial sobre o total de emprego, e incrementouse, isto sí que o vimos relevante, incrementouse a participación feminina no emprego, pasou do ano 20 ao 22 dun 10 a un 34. Comento xa os retos ou... Pois sí, xa postos comentas un pouco a tua visión e despois xa lle damos paso. Sí que sinalar que é moi importante, somos unha rexión que ten digamos, moito recurso que pode ser aproveitado, pode ser ou está sendo algo diferencial en comparación con outras rexións do Estado. Sí que é certo que a retención de rendas debe ser, é dicir, debe de estar tamén nesa cadea de valor da enerxía, o territorio debe reter rentas. Pensade que a nivel de importación de recursos fósiles, o dato a nivel europeo, pois cada día se necesitan 1.300 millóns de media, 1.300 millóns de euros ao día para importar recursos fósiles.
bueno, igual que nos pagamos a outros para importar eses recursos fósiles, pois esa renta saen do noso territorio. É certo que, bueno, pois hai que intentar, coas medidas oportunas e demais, animar e conseguir que as rendas, digamos, se somos ricos en recursos e podemos, a través da produción da enerxía, transformación da enerxía, pois ese é parte do noso futuro, pois ten sentido tamén que intentar poñer as medidas oportunas tamén para que a retención de rentas suceda aquí, non? Igual que outros territorios reteñen rentas dos fósiles. É chave tamén, dentro do meu punto de vista, activar digamos, a electrificación da economía, porque na medida que abandonemos os combustibles fósiles, digamos que conseguiremos tamén bueno, reter rentas ao mesmo tempo que as rentas que en vez de marchar fora fican aquí, pois podan xerar ao mesmo tempo valor, non? Neste caso, podemos pensar, bueno, exportamos moita electricidade, sí, pero mellor a pregunta podería ser que podemos facer para atraer industria ou para dinamizar a industria e que non, ao final non deixemos de necesitar esa electricidade e que a electricidade que se xera aquí, digamos, sirva para producir aquí, non? É moi importante, dentro do meu punto de vista, apostar por proxectos estratégicos, é dicir, unha planificación é moi relevante. Non pode ser que vayan xurdindo proxectos de distinto tipo, pero que non teñan un nexo común. É moi importante tamén fixar, digamos, que tipo de proxectos queremos, tamén a nivel de ordenación de territorio, é dicir, bueno, pois como país debemos de ter claro, de diseñar, digamos, que queremos ser no futuro, vale? É dicir, na nosa economía en que quere estar baseada, e a enerxía ten que estar, porque sí, porque temos esa capacidade e outros territorios a necesitan, pero hai que poñela en valor. Eses proxectos estratégicos están da man da cadea de valor, podería ser interesante ou mellor propoñer a creación, isto depende dos grupos políticos, non? Pero a creación dunha zona franca no norte de Galicia que intente dinamizar, aproveitar toda a cadea de valor vinculada coa enerxía, e así se podería tamén, igual que fai Citroën en Vigo, pois aquí atraer investimentos, digamos, a nivel enerxético e pechar esa cadea de valor da enerxía e xerar postos de traballo continuados no tempo e demais, e tamén aproveitar o que vos dicía a nivel industrial, que a industria de proximidade aproveite tamén esa xeración, esa capacidade que temos para acceder a esa enerxía, a esa electricidade. Outro elemento que pode entrar no debate ou pode xerar debate é o de cambiar o código postal único a hora da xeración de electricidade e diferenciar os territorios que xeran electricidade frente aos que non. E a partir de aí, pois, intentar retribuir aqueles territorios que están mantendo a nivel eléctrico as industrias, as economías de outros territorios, non? É dicir, tamén que todo o que está detrás é xerar valor para o territorio, non? Retención de rendas. Despois, por comentar así algo así máis relevante, activar a demanda. Temos detrás a dificultade de acceso a materiais críticos para a transición enerxética. De novo, o problema de todo isto é que podemos estar falando de que imos cambiar, a transición enerxética vai cambiar e deixamos de estar dependentes de outros territorios para os combustibles fósiles e cambiamos o paradigma, e realmente o que está detrás de todo, que está implícito, é que curiosamente os materiais críticos que se necesitan para esas tecnoloxías, agora mesmo o mercado está copado por China e por Rusia. A Unión Europea ten problemas serios de acceso a materiais críticos. Podemos estar replicando o mesmo modelo, pero en vez nun elo anterior da cadea de valor. Entón, hai que poñerse a traballar para conseguir eses acordos que xa están conseguindo con Chile e demais, co litio, bueno, pois intentar ver fórmulas para acceder a eses recursos e que a transición enerxética se consiga. Tamén alertar ou dicir que coidado tamén coas mensaxes que nos chegan de curto prazo. Eu animo sempre a que aos alumnos que valoren sempre que noticias nos van levar a unha decisión de curto prazo frente a que nos poden despistar dunha estrategia de longo prazo. É moi importante ter claro que se queres chegar a un punto, eso vai implicar uns esforzos, se vai implicar uns sacrificios, se vai implicar, bueno, pois, obviamente, compensar aqueles que
polo que sexa, porque así uns van sair gañando e outros perdendo. Hai que compensar os que perden. Pero ao mesmo tempo, o que non pode ser é desfacer o camiño. Temos que camiñar ben, mirar como camiñar mellor e como entre todos chegar aí, entre todos e todas, pero o que non pode ser é que unha situación de crise ou de digamos, de presión forte de corto prazo conduza a desfacer o camiño ou a saírnos do camiño. Vale? Bueno, en principio, disculpade polo tempo. Non, estupendas reflexións, moitísimas grazas, Fernando. Pois pasamos dunha panorámica xeral a outra que pode ser máis sectorial cara ao eólico, ou non. Xavier Simón, boa tarde. A ver que reflexións tes despois de escoitar a Fernando para chegarnos a este impacto socioeconómico do modelo enerxético galego. Moi ben. Boa tarde a todos e a todas. Grazas primeiro ao Consello da Cultura Galega por ter pensado en min para participar nesta mesa e aos organizadores en concreto e a Ana, que foi quen me contactou. Moitas grazas e a María tamén, por suposto. Ben, debe ser a primeira vez na miña vida profesional que veño a un acto deste sin unha presentación, porque o formato que eu entendía non era a presentación. Pero gustoume moito ver a presentación de Fernando pola cantidade de datos que incorporaba, polas fontes que utiliza, que as necesitamos coñecer, necesitamos argumentar, necesitamos construir a nosa narrativa a partir de datos. E aquí tomei unha serie de notas que van a ser moi interesantes para min. Quero facer unha pequena brincadeira que el non nomeou, que nas categorías de consumo eléctrico en Galicia aparecía unha categoría que eran os hippies. Bueno, pois quizáis é representativo, é un grupo representativo da nosa fisonomía social e colectiva. Bueno, brincadeiras á parte, eu, cando pensaba sobre esta mesa redonda, coas dúas preguntas que nos lanzaba a moderadora, dicía, non vou a falar de eólica, aínda que me pide que fale de eólica. Vou intentar contar dúas cousas moi simples e despois unha pequena reflexión sobre a eólica, porque é o que está na prensa todos os días, como comentaba antes con Xoán, antes de sentarme aquí. A ver, para min, eu son un economista ecolóxico, na miña facultade de económicas non hai moitos e nas facultades de economía de Galicia tampouco hai moitos, pero algúns hai. Un economista ecolóxico pois considera que para entender o modelo enerxético temos que ser capaces de observar e de analizar a relación entre o sistema económico, o sistema social e o sistema ambiental desde unha óptica distinta á convencional. Porque a óptica convencional, que a que alimenta as políticas, é unha óptica na que a economía explica o todo. Os sistemas ambientais e os sistemas sociais son parte da economía. De acordo? Esta perspectiva, se usamos esta perspectiva que é a dominante e utilizamos as varas de medir que nos dá, como son a eficiencia, como é o Produto Interior Bruto, pois como é a taxa de crecemento do PIB, seremos incapaces colectivamente e como especie de resolver os problemas radicais aos que nos enfrontamos na actualidade, que son dunha natureza social, pero tamén ambiental. De acordo? Entón, este é un cambio de paradigma, é un cambio que vai máis alá das políticas, de si as políticas son eficaces ou non o son. Que hai políticas que son moi eficaces para conseguir a transición verde, a transición enerxética verde, de acordo? Eu eso non o nego, obvio. Pero o colapso do sistema económico, o colapso do planeta Terra, e temos que falar con estas palabras porque a urxencia climática e a urxencia ambiental é dunha evidencia tan clara que non podemos, ao menos eu ou nós que traballamos nunha universidade pública e non temos outra intención que contribuir, devolverlle á sociedade unha parte da nosa capacidade para sermos capaces colectivamente de tentar resolver ese problema. Entón, co actual modelo económico que mide todo a través do diñeiro e que
capitaliza todo a través do diñeiro e que só ten en conta e que considera que nese proceso de capitalización no futuro van a vivir mellor que no presente e, polo tanto, as taxas de desconto sempre son positivas, nese contexto, ese contexto non é válido para enfrontar a destrucción dos océanos, a perda da biodiversidade, o incremento da temperatura media do planeta, etc. Necesitamos outra perspectiva. Entón, esta é a primeira reflexión que eu quería por aquí en riba da mesa. E non a quero compartirla con vos de xeito tremendista, senón desde unha perspectiva, digamos que realista e no sentido de que é posible definir. Temos a tecnoloxía, temos os coñecementos para poder aplicar un modelo de relacións sociais entre nós mesmos e coas xeracións do futuro, que tamén as temos que ter en conta, e que eu dubido que vayan a ser máis ricos ca nós, e que vayan a vivir mellor ca nós, eu dubido isto, sinceramente, a pesar de que recoñezo que a nosa xeración, na actualidade, vive mellor que as xeracións anteriores, pero o cambio estrutural, o cambio ecosistémico provocado pola sociedade, pola economía e pola sociedade fosilista na que vivimos, lévame a pensar que lévanos a pensar a moitos e a moitas que no futuro as cousas serán dunha forma diferente. Por lo tanto, temos a tecnoloxía, temos os coñecementos e o único que necesitamos, que non é pouco, é a vontade de facelo, a vontade persoal e a vontade colectiva de facelo. E hai moitas experiencias onde se está facendo a pequena escala, se están tomando decisións neste sentido, no sentido de considerar que o sistema económico temos que arranxalo e temos que manexalo, e temos que ser eficientes, e temos que asignar eficientemente os nosos recursos, pero necesitamos algo máis que a toma de decisións económicas a través de criterios económicos, porque o que ocorre dentro do sistema económico está condicionado polo que ocorre fora del. E, polo tanto, necesitamos traer e sentar alrededor dunha mesa a científicos de outras disciplinas, manexar coñecemento máis alá do coñecemento disciplinario que temos as economistas, as políticas, as sociólogos, sociólogas, etc. Ou as enxeñeiras. De acordo? O coñecemento disciplinario non é relevante. Isto xa hai anos que é un elemento común e nós chamaselle a ciencia posnormal. Unha ciencia, a ciencia posnormal é aquela na que nos enfrontamos a un montón de elementos de incertezas, porque non somos capaces de controlarlo todo dentro do noso modelo. O noso modelo non é capaz de explicar como van a evoluir, que vai a ocorrer cos cambios nas preferencias dos individuos, que vai a ocorrer cos cambios na tecnoloxía, que vai a ocorrer cos cambios ambientais. Temos incertezas, de acordo? E ante as incertezas non as podemos ocultar, temos que polas en riba da mesa e tratar de enfrentarnos a elas, non negalas, non manexalas e tratar de reducir esas incertezas. Pero que, ademais de incertezas, e os economistas, os científicos sociais en xeral, traballamos bastante con incertezas, pero escapamos delas, sobre todo a corriente dominante da economía escapa das incertezas, gustalle traballar con cuestións moi incertas, como se tiveramos un tubo de ensaio no que parametrizamos todo e o controlamos. Bueno, pero que ao lado desas incertezas hai outro elemento fundamental que caracteriza o noso tempo e é o que está en xogo, é elevado. Non estamos a determinar se vamos a crecer 0,3 ou 0,4, vamos a crear 1.000 postos de traballo ou menos. As decisións son urxentes, hai decisións que son urxentes e o que está en xogo é elevado, é alto desde o punto de vista social. Por tanto, a confluencia deses dous elementos, das incertezas e do que nos xogamos, colócanos nun mundo onde os científicos e as científicas somos necesarios, pero non necesariamente os únicos que debemos participar, e moito menos cunha disciplina, cunha perspectiva disciplinaria. Benvidos os economistas, benvidas as economistas, pero temos que ir máis alá. Esa ciencia posnormal é a que nos pode axudar a tomar decisións sobre o noso modelo enerxético.
Porque o noso modelo enerxético, e vou ir arrimándome ao modelo enerxético para falar do noso modelo enerxético, non con un soporte cuantitativo, como acaba de facer Fernando, brillantemente, pero sí engadindo algúns elementos. O noso sistema enerxético, el o mostraba claramente. O sea, temos unha alta dependencia enerxética. Non é que teñamos, é dicir, excepto 4 países no mundo, todos temos unha alta dependencia enerxética. O problema é que a dependencia enerxética é sobre os combustibles fóseis. Este é o verdadeiro problema, non é outro. E entón, xurden, lo mencionaba tamén, xurde a necesidade da transición enerxética. Vale? E creo que todos estamos a favor da transición enerxética, pero que a transición enerxética hai que adxetivala. Temos que adxetivala. Porque a transición enerxética parece que só é verde, só ten que ser verde. Pero, ademais de verde, podemos porlle outros adxetivos. Entón, a transición enerxética, até agora, e, sobre todo, desde a perspectiva do cumio da pirámide, é que o verde, se é verde, xa está, xa non temos que cuestionarnos nada máis. Entón, nós pensamos que a transición enerxética é verde, ten que ser verde, porque temos que sustituir os combustibles fósiles por uns combustibles alternativos, e nese sentido o avance da electrificación que el comentaba é imprescindible, pero ten que ser xusta. Ten que ser xusta. E ata agora, a transición enerxética non só neste país, non só no Estado español, sino no conxunto da Unión Europea, a pesar de Ursula von der Leyen, que eu sempre anomeo en positivo, pero hoxe non o podo facer porque estamos en campaña electoral e incluso me podes entender mal, non? Non vou votar á dereita, nin á extrema dereita, nin Deus me libre de tal cousa. Pero, digo, a pesar de Ursula von der Leyen e das chamadas que hai cara a esa transición enerxética verde e xusta, e hai un modelo derivado da Unión Europea, desa Comisión Europea, que é un modelo de participación, de apertura do modelo enerxético, do modelo eléctrico, perdón, ás comunidades, á cidadanía. A pesar de todo iso, a transición enerxética, e seguro que ela nos lo vai a contar perfectamente, de xusto ten moi pouco. Entón, sobre isto, creo que non podemos cerrar os ollos. De acordo? Cando falamos do impacto socioeconómico, pois estamos a falar de si a transición enerxética é xusta ou non é xusta. Porque se non nos importase o nivel de xustiza enerxética, non formularíamos esta pregunta. Simplemente con producir kilovatios hora con CO2, con emisión de CO2 reducidas, estaríamos todos felices. E iso non nos pon felices. E hai comunidades locais no noso país, comunidades locais, homes e mulleres, gandeiros, pais e nais de familia, que nestes momentos están indo aos seus petos, aos seus orzamentos familiares, para pôr diñeiro enriba da mesa, para defenderse de unha transición enerxética verde. Isto é unha anomalía democrática na que estamos a vivir. Entón, isto significa moitas cousas e temos que ser capaces de entendela. Nos entendémola. María entenda, eu entendo, Fernando entendo, pero quizáis que na ten que entender aínda non o entendeu. De acordo? Porque o problema que ten este modelo enerxético que se está desenvolvendo non son eses hippies que aparecían na túa presentación, non son os ecoloxistas, non son ningún altruísta, é a xente do común, son os veciños e veciñas que ven que é o que está vendo. E vamos a falar xa para terminar, quero ser curto, porque creo que no público hai persoas con moitas cousas que dicir e temos que deixar espazo para vos. Corroboro totalmente varios dos retos que comentaba Fernando sobre o impacto territorial. Pero antes, permitídeme unha reflexión adicional sobre o sector eólico, porque se non a digo, toupo. Eso que non teña pensado dicila, comentar nada do eólico, porque a idea que eu traía non era esa. Esta, fixaivos, aquí seguramente hai moitos que vivimos no rural, coñecemos o rural,
Sabemos, porque os que viven na cidade de Santiago ou ao lado de María Pita ou na Rúa do Príncipe en Vigo ou ao lado da Muralla en Lugo, ao mellor non son conscientes desto, pero que as enerxías renováveis póñense sempre no medio rural. Sempre se instalan no medio rural. Vale? A min chamaba moito a atención os datos de Fernando sobre o consumo enerxético no rural. Por suposto, eu teño fillos e cando eran pequenos, a porta da miña casa tiña que haber un taxi, que era eu, para movelos as actividades, non podían ir a pé a ningún sitio. Este é o mundo rural. Pero a cuestión non é esta. A cuestión é que as renováveis póñense no rural. E neses concellos onde vivimos cada un de nós, e falando de eólica nada máis, cantos parques eólicos coñecedes que estén agora, neste momento, right now, instalándose? Alguén coñece nos seus concellos, dos que estamos aquí, hai un parque eólico instalándose, en construcción? Sí? Cual? Exacto, está paralizado. Algún máis? Non os hai, non os hai. Hai un boom eólico en Galicia que non está traendo ningún impacto socioeconómico á cidadanía. Non hai industrias que se estén instalando a raíz dese boom eólico. Non hai investimentos como houbo na época de Fraga. Cuidado, non vou aquí a defender o modelo de Fraga, por suposto, pero é verdade que aquel modelo estaba asociado con plans industriais. E aquel modelo era un modelo que era un modelo eólico, é un modelo que tiña concorrencia competitiva, limitada, pero concorrencia competitiva entre os promotores. Agora non hai concorrencia competitiva. O modelo está absolutamente liberalizado e o primeiro que chegue e poña un puntito no mapa do Rexistro Eólico de Galicia consegue gañar miles de euros sen realizar ningún investimento. Esa é a razón fundamental da parálise do sector eólico. Non é a liberalización e a chegada aquí de dúcias, non de miles de megavatios, pero de dúcias e de centos de promotores caídos do ceo. Como caíron os beneficios do 21-22 para as eléctricas, que tamén podríamos falar desto. Entón, esa liberalización é consecuencia do modelo político que diseñou a Xunta. A Xunta ten que ser consciente disto. Se houvese mantido o modelo da concorrencia competitiva, pero liberalizouno totalmente. Entón, aquí, el e eu non competimos. Se eu chego antes que el non pode instalar. Se el chega antes que a min, eu non podo instalar. Esa é a realidade. Entón, sí, avanzan os anteproxectos, avanzan os proxectos, pero non hai investimentos. Porque, ademais, non hai investimentos comarcais, industriais, etc., tecnolóxicos. Porque, ademais, os propietarios e propietarias teñen que asinar documentos para eses parques eólicos, pero non reciben un can ata que o parque eólico comeza a xirar. Só hai que nos saibamos, só hai un promotor das dúcias de promotores que está pagando desde o principio. Por lo tanto, hai que ter en conta que o impacto socioeconómico da eólica nestes momentos está sendo moi pequeno, non porque este paralizado por os xuíces. Os xuíces aplican a lei. Está paralizado polo propio deseño e pola inseguridade xurídica que creou a Xunta de Galicia. Porque hai miles, din que 7.000, que 8.000, nos facemos un reconto e non somos capaces de decir cantos hai, miles de megavatios aí esperando, pero non se están construindo, porque ademais, el dicía antes, falaba da reactivación da demanda eléctrica, pero que se nos collemos a gráfica da demanda eléctrica en Galicia e en España, sabedes que pasa ca demanda eléctrica desde o 2007 ao 2008? Que está caendo, que cae todos os anos, vale? Excepto un pequeno repunte que tuvo este último ano. Entón, bueno, esta é a realidade, non? E xa, para finalizar, tamén quero dicir outra cousa sobre o modelo eólico e os impactos socioeconómicos. Tamén hai que ter en conta que os parques eólicos ata o 2008, que foi ata o 2008, fixemos que falamos de hai 15 anos, 15 anos, bueno, 16 xa. Ata o 2008 instaláronse máis ou menos o 85% dos megavatios que hai instalados en Galicia. Quer dicir que nos últimos 15 anos, 16 anos, entre o 10 e o 15%. Ollo. Pero ese 85% de megavatios instaláronse nos cumis das montañas, preferentemente. Que pasa agora? Agora o que pasa é que os parques eólicos están entrando nas zonas gandeiras, nas zonas de poboamento. Por qué? Pois porque a Xunta de Galicia modificou a lei
modificou o Plan Sectorial Eólico de Galicia a través dunha lei de acompañamento dos orzamentos da Comunidade Autónoma. E permite que todo o chan rústico de Galicia, que non teña protección ambiental, sexa apto, a través dun procedimento específico, pero sexa apto para parques eólicos. Entón, isto significa que as zonas, as ADEs, as áreas de desenvolvemento eólico que estaban fixadas desde o 2002, deixan de ser o espazo onde se poden colocar e achéganse as zonas gandeiras. Entón, na comarca de Ordes, por exemplo, os aeroxeradores están, as vacas pasan ao lado dos aeroxeradores e as persoas tamén non están alá, lonxe, non? Bueno, isto tamén é importante telo en conta, non? O da exclusión dos competidores, etc. E xa para finalizar, a miña reflexión é a seguinte, os meus retos, non? O reto principal é que temos que cambiar os óculos, temos que cambiar os lentes cos que vemos o noso mundo, cos que vemos a transición enerxética. Vémola verde e está perfecto que sexa verde, pero non é suficiente con que sexa verde. Non nos satisface totalmente só con producir kilovatios hora libres de CO2. Necesitamos que esa transición sexa xusta. Ademais, para avaliar ese fenómeno, este fenómeno de transición, as variables vinculadas co sistema económico, ca contabilidade nacional, Produto Interior Bruto, etc., son inválidas. O Produto Interior Bruto non mide ben o noso benestar. De acordo? Necesitamos outras. E, ademais, finalmente, é necesario que territorialicemos, necesario que atendamos, por eso decía que concordo con moitas das conclusións que nos comentaba Fernando, é necesario territorializar a enerxía, pero é necesario territorializar a economía. Falamos de industrias de proximidade, el falaba de industrias de proximidade, pois é necesario reconfigurar o sistema enerxético galego para darlle protagonismo ás comunidades locais e ás comunidades rurais que ata agora soportaron os perxuicios, pero non os beneficios. Eses datos, e xa finalizo, eses datos que el daba de como o rural proporcionalmente destina máis renda, unha proporción de renda maior ao consumo enerxético que as zonas urbanas, que os fogares urbanos. Tamén, por que ocorre isto? Polas razóns que el daba, pero tamén porque a renda media das zonas rurais é menor que a renda media urbana. De acordo? Entón, isto é un principio básico na economía. Cando tes pouco diñeiro, as primeiras unidades destinadas ás necesidades máis básicas, non? É porcentaxe de renda. Sí, non o dixen así. Bueno, sí, non sei. Trataba de decir así. É porcentaxe de renda. Claro que é porcentaxe de renda. Pero, fixemos unha cousa, ese dato non o ten, ou non o percibín, discúlpame, pero as zonas rurais consumen menos per cápita do que consumen as zonas urbanas. Entón, están contribuindo menos ao cambio climático, menos á perda de biodiversidade, menos á contaminación dos océanos, etc. Entón, esos datos existen, nos témolos e manexámolos e resaltámolos sempre. Entón, o reto é tratar de definir políticas que sexan xustas nesa medida e que quen máis está contribuindo ao cambio climático, á perda de biodiversidade e ao colapso planetario non son os habitantes do rural. Bueno, habería outras, pero que despois sairán, seguramente. Pois moitísimas grazas a Xavier Simón por estas reflexións tan interesantes e críticas, como debe ter que ser. E por alusión, eu creo que agora podemos darlle paso a Eru Louro, que tamén seguro que nos ten moito que contar, do que é a perspectiva desde un aspecto moito máis local, un caso de estudo máis local, que ela nos conte as súas propias vivencias cara en primeira persoa sobre o que está a acontecer na comunidade de Montes en Mancomún de Anta Salama, que nos conte por que se opoñen ao proxecto, cales son as circunstancias, un poquinho da súa perspectiva e visión persoal nesto. Moitas grazas. Grazas. Bueno, antes de nada agradecer ao Consello da Cultura de terme convidado, a Ana especialmente e a Xoan Antón, e comentarvos que eu, é unha honra para min, sobre todo compartir mesa co profesor Simón e co resto dos compañeiros,
Eu son a presidenta dunha comunidade de montes, pequena, pero tamén compre salientar que en Galiza somos 2.900 comunidades de montes. Comunidades de montes veciñais en man común. Iso significa que traballamos polo ben da nosa comunidade e temos a obriga de coidar e protexer o noso patrimonio comunal, o que é de todos. Isto é un principio fundamental na xestión das comunidades. As comunidades de montes constituímos o 25% do territorio galego. O 25%. Nada máis, nada menos. Calquer política gubernamental de calquer outro país centraría a súa estrategia política en favorecer a xestión comunal, o 25% do territorio. Sería o seu principal eixo, a súa prioridade, ou polo menos unha delas tan salientable como o desenvolvemento industrial ou outros tipos de desenvolvemento. Non é así, como ben di Xavier. A oposición que facemos dende a comunidade, que un pouco a comunidade coordina, non tería sido posible de ningún xeito se a nosa comunidade non fose unha comunidade viva. Eu sempre lle digo ás miñas comuneiras e comuneiros, aos meus veciños e veciñas, que nós somos unha comunidade con pulso. Iso que significa? Que somos unha comunidade viva, unha comunidade formada por a xeración posiblemente máis nova, cunha media de 40 anos. Probablemente non sexamos o común das comunidades de montes. Compreía preguntarse por qué. Digo isto porque se non tiveramos ese pulso, esa pulsión de traballo feito, de xestión diaria, de mantemento do noso monte en proceso de producción, a todos os níveis, non só económica, porque a produción e o valor non é só unha cuestión monetaria, como tamén decía moi ben a profesora Rosa Aneiros pola mañán. A productividade tamén se mide en outro tipo de valores. Só así fomos quen de opoñernos ao proxecto que nos atañe e xudicializando, como o resto dos parques que neste momento están parados polo TSX, e establecendo múltiples estrategias de resistencia. Porque nós témolo claro, como decía Castelao, somos inexpugnables na resistencia. Iso é algo que nos caracteriza aos galegos, ben o decía el. Resistencia fronte a quen? Resistencia fronte aos que nos ignoran, fronte aos que nos ningunean, como ben decía o profesor pola mañán, por que non nos escoitan, por que non nos dan voz. Resistencia fronte aos que se saltan os principios de inaliabilidade, imprescindibilidade e indivisibilidade do monte. En definitiva, atacando a nosa propiedade comunal e as nosas propiedades particulares cunha poligonal que no caso do Parque Eólico Monte Peón absorbe 3/4 partes da aldea, quedan dentro da poligonal. E resistencia tamén fronte aos que nos acusan de non entender a profundidade da urxencia da crise climática, de considerarnos negacionistas, obstaculistas, malas persoas, insolidarios, pouco sororos, de todo escoitamos. Precisamente os que nos acusan son os que lavan a súa cara da contaminación co CO2 que nos producimos. A paradoxa. Nós estamos de acordo en que se deben tomar medidas decisivas que mitiguen os efectos. Sin embargo, afirmar que a crise climática xustifica calquera actividade hai un mundo. É unha simplificación que nos consideramos perigosa e que nos pode levar a cometer erros do pasado que xa se cometeron. Consideramos que a verdadeira sustentabilidade da que se fala para justificar este desenvolvemento enerxético no futuro debe ser integral, tamén como se decía pola mañán, atendendo a aspectos ambientais, sociais e económicos, sen sacrificar, que é unha palabra que se emprega moito últimamente,
a calidade de vida nen destruir os nosos ecosistemas locais en nome dunha suposta transición renovable. Precisamos enfoques, desde o noso punto de vista, que sexan sensibles en todos estes aspectos. Enfoques que plantexen solucións dende o local, atendendo tamén o impacto de proximidade. Galicia ten unhas características únicas e a implantación indiscriminada de parques eólicos pode ter efectos devastadores na paisaxe, na biodiversidade de entornos rurais, pero tamén do urbano, sen atender a consideracións particulares e sin medir as consecuencias específicas no seu entorno inmediato. Tamén consideramos que hai que atender á participación, como ben se decía pola mañán, e á xusticia ambiental. Por que se nos nega sistemáticamente a voz das comunidades afectadas? No noso caso, incluso fomos ninguneados polo noso Concello, que tramitou todo o expediente ás nosas costas, cando somos os propietarios lexítimos dos terreos, marxinándonos das reunións previas, etc. Do mesmo xeito que fomos absolutamente ninguneados pola empresa. Nós consideramos que a participación activa e o consentimento informado das comunidades que estamos afectadas é fundamental tamén para esa sustentabilidade da que tanto presumen. Despois, gustaríamos falar tamén da protección do patrimonio natural como un ben de carácter estratégico. Por que non ao nivel do desenvolvemento estratégico da industria? Non só pola súa beleza turística, senón polos servizos ecosistémicos que proporciona, como a captura de pegada de carbono, a protección do chan e o mantemento da biodiversidade. Destruir recursos naturais no nome da loita contra o cambio climático é canto menos unha contradición. Nomeadamente, según o Observatorio Eólico de Galiza, no meu concello existen 52 aeroxeneradores e temos planificados varios parques eólicos, Puza, Uxo, Edreira e Monte Peón. Que anda máis? A crise climática para nós exixe solucións urxentes e sostibles, como ben se falou aquí esta mañán no resto da mesa, pero non estamos dispostos a que se nos considere unha zona de sacrificio. E tampouco deberíamos estar dispostos, eu personalmente, a unha loita constante que teño a que se inocule no imaginario colectivo que isto é unha loita do rural frente ao urbano. Isto é unha, se nos di continuamente, non, isto é unha problemática do rural, porque, bueno, ali é onde van a montar os parques eólicos, non? Enfrentándonos cara aos entornos máis urbanos. Eu me pregunto, cal rural? Cal rural? O parque vai estar a 500 metros da miña casa, pero a miña casa está a 30 minutos da cidade de Pontevedra e a 45 minutos da cidade de Vigo. Eu, cando vivía en Madrid, tardaba hora e media en metro en chegar ao traballo. Cal rural? Con todas as problemáticas que ten a sociedade na que vivimos de centrificación, falta de vivenda, etc. Cal rural? E tamén da polaridade biodiversidade, protección ambiental versus desenvolvemento industrial. Que industria? Que industria? Nós somos socias da maior industria madereira do país. Somos partners. Nós proporcionamoslle madeira de calidade e aportamos valor económico, social e paisaxístico a toda a nosa comarca. Que industria? Así que, fronte a esta crise interesada que se emprega de excusa para expoliarnos, ningunearnos e minorizarnos, somos inexpugnables na resistencia. E hoxe, pois tamén me gustaría decir, traer a voz das millas veciñas e veciños e contar como nos sentimos. Como nos sentimos as persoas que nos afecta esta estrategia ou esta planificación. Bueno, pois nos sentimos primeiro violentados. É un ataque aos nosos principios básicos de xestión comunal, a nosa maneira de vivir, a como nos relacionamos, a como
nos relacionamos con o noso entorno inmediato, con aquilo que tradicionalmente sempre nos protexeu. Sentímonos enganados polas administracións locais, pola administración central, pola administración da Xunta, que están ao servizo de outros intereses, non sabemos cais, políticos, persoais ou incluso empresariais. Logo, sentímonos estafados, estafados polas empresas que nos ofrecen ofertas ridículas, insultantes. Se poñemos nunha balanza o valor da nosa propiedade a todos os niveis, como xa expliquei, e a cantidade en euros que nos ofrecen, sen atender a máis cuestión que a puramente económica, cando nós realmente sabemos o beneficio que van a obter do que é noso. Sentímonos absolutamente presionados, absolutamente presionados. Eu supoño que será algo común a todas as movementos, presionados por un grande estrés, polas administracións locais, polo lobby, polos intereses locais tamén, que os hai, aquelas persoas que fan luz de gas ao respecto da verdade, da posverdade tamén. E tamén temos medo. Medo. Por que non poñer en riba da mesa o medo? Medo a perder as nosas propiedades particulares, a perder a nosa maneira de vida, a perder como algo que levamos séculos disfrutando, ou como na maneira en que nos relacionamos como comunidade. Temos medo. Hoxe, fai 15 anos que naceu a miña filla Icía. E o día que naceu a miña filla Icía, cumpría 100 anos meu avó Ricardo. Isto non é un dato banal, 100 anos dende Ricardo a Icía. Meu avó Ricardo vivía na comarca de Ordes e chegou á Lama. Vos diréis, como chegou á Lama? Bueno, meu avó era un caseiro. Os caseiros, para os que non o sepades, eran a clase máis baixa da sociedade. Ben, un fenómeno migratorio de Ordes a Lama. A familia da miña nai, meu bisavó emigrou a Cuba, meu avó a México, os seus irmáns a Salvador de Bahía. Miña avoa non emigrou porque miña avoa era unha muller, entón quedou na casa. Pero os seus irmáns tamén emigraron a México e Salvador de Bahía. Todo isto en esos 100 anos de crisis migratorias do pobo galego. Meu pai emigrou a Alemania e meus tíos a Suíza e a Alemanha. Os fillos dos meus amigos, no 2012, emigraron a Gran Bretaña, a Canadá e a outros países. Temos xente do meu pobo, de Antas, dispersada en centos de lugares do mundo. Eu pregunto hoxe aquí, a miña filla Icía tamén vai ter que emigrar? Boa pregunta, moi boa pregunta, Edu Louro, moitas gracias. Pois, un pouco por alusións, Francisco da Silva, representante da CIGA, como ves? Pois, teño unha presentación. Ai, perdón. Este primeiro. Aquí. Bueno, moi boa tarde. O primeiro, sumarme tamén aos agradecementos dos compañeros e compañeras da mesa, ao Consello da Cultura Galega,
en nome da CIGA e en nome tamén do colectivo Vidán. E o segundo, pois pedirlle xa disculpas a ERU, porque despois da exposición que ela fai, creo que todo o que poidamos decir os demais pois vai quedar a un nivel un pouco baixo. Eu intentarei, cando menos, que pola nosa parte poidamos dar resposta a algunhas das preguntas ou dar algunha visión que poida complementar con a posibilidade do discurso que acaba de facer ela. Un placer estar aquí compartindo mesa con ela. Se nos permitides, en principio, pois poderíamos empezar tamén dicindo aquelo de que os do colectivo Vidán, que hoxe estivemos no CES, no Consello Económico Social, e ora pola tarde estamos aquí, vimos dende As Pontes, non nos vamos a decir quen é As Pontes desde o punto de vista enerxético, non vamos a pararnos nelo, pero sí o que podemos decir é que se quixéramos achegarnos a estas charlas dende As Pontes utilizando o transporte público, pois probablemente teríamos que vir onte, facer noite en Compostela, hoxe volver a facer noite e mañán pola mañán regresar para As Pontes. Logo, o tema do transporte público, que no ámbito da transición enerxética e no transporte ten algo que decir, no noso país, pois creo que é o que é. Poderíamos dar tamén a experiencia recente dunha viaxe que fixemos a Nafarroa e a Euskadi, donde, dende que salimos das Pontes, atravesando Mondoñedo, ata que chegamos prácticamente a Pamplona, non fomos quen de ver ningún eólico, ningún, e cando chegamos a Pamplona e vimos eólicos, tamén vimos fábricas que estaban a fabricar componentes eólicos. Cando salimos das Pontes vimos eólicos, fábricas da cadea de valor non vimos moitas. Pero gustanos máis ir hacia os datos, interpretar os datos e darvos a nosa posición. Se nos permitides, primeiro, romper esa visión que hoxe pola mañá tamén se falaba de Galiza como algo singular no tema das protestas, na transición enerxética, nomeadamente na parte eólica. Nos discutimos e somos capaces, creemos, de salvar ese escollo. Non é exclusivo do país, para nada. Podemos ver aquí distintos exemplos sacados da prensa, non inventados, onde podedes ver desde Asturias hasta Aragón, hasta Madrid, que veremos despois cal é a súa xeneración de enerxía, cal é o seu balance enerxético, nomeadamente o eléctrico, hasta en Madrid se posicionan tamén en contra de situacións como unha planta de biogás. Por certo, apoiado por sectores dese consorcio patronal, partidista, sindicalista, estatal, que aquí en Galicia levanta a voz, levanta a voz e escribe tamén nos medios de comunicación. Aí están. Ou podemos ver tamén que isto non é exclusivo dunha parte de nacionalismo frente ao resto. Aquí todo o mundo toma posición. Tedes aí un exemplo de concellos que non están gobernados polo nacionalismo e que, sen embargo, nas súas fachadas teñen faixas que poñen eólica así, pero non así. E son, mayoritariamente, como podedes ver por aí, partidos que teñen que ver co PSOE ou incluso tamén co Partido Popular, a nivel galego. E se nos vamos a outras zonas do Estado, poderíades ver tamén que se fai en ese ámbito. Podemos coller o que ocorre en Euskadi, por exemplo, onde se posicionan contrariamente a parques eólicos e se fai por unanimidade de partidos políticos de todo o espectro, ou poderíamos ver tamén o que pasa en Aragón, que últimamente está de moda no tema eólico tamén, donde hasta o propio Partido Popular ofrece reticencias á implantación de eólicos tamén, pero que fan máis cousas. Fano desde o punto de vista legislativo, o que hoxe pola mañá se falaba da visión normativa, e podedes ver, por exemplo, como en Cataluña ou, por exemplo, en Aragón, se posicionan tamén por lei con unha participación mínima requerida do 20% da poboación. É dicir, a xente ten que participar nun 20% nun proxecto eólico, como mínimo, para entender que ese proxecto eólico pode ir adiante. E iso está por lei. Tedes a Lei de Transición Enerxética
e cambio climático en Euskadi, ou, se queredes, podedes ter tamén a lei que se aproba a nivel de Cataluña tamén, con ese 20%. Pero que máis? Hai outras zonas do Estado, como Aragón, por exemplo, que o que fan é blindar todo o que ten que ver con zona vitivinícola e agricultura. Aí é imposible montar ningún proxecto eólico. Ou, como fai, por exemplo, a Rioxa, cando o que di é que se paralizan proxectos tamén que teñan que ver ca eólica, con actividades en xeral de xeneración eléctrica, que esteñan tamén en zonas que afecten ao paisaxe. E isto é a nivel estatal, non é galego, evidentemente. Sabemos o que ocorre a nivel galego. Vemos tamén o que hai a nivel estatal na posición en canto a xeneración de enerxía eléctrica en zonas do Estado que son excedentarias. Pois, por exemplo, temos o caso de Aragón, que reclama unha tarifa eléctrica propia. Aquí lavábanse as mans á cabeza cando se falaba da tarifa eléctrica galega. Pois en Aragón teñen a súa tarifa eléctrica aragonesa tamén. Ou o que ocorre, por exemplo, a nivel de Extremadura, donde di non queremos tarifa propia, pero queremos compensacións, vía fiscal, transferencias de Estado, ou o que seña. Ou o que di, por exemplo, algún empresario, donde reconoce que terá que ver tarifa eléctrica extremeña, aragonesa, galega, ou o que seña. Iso é o que ocorre tamén no resto do Estado a respecto destas situacións. No ámbito xurídico-administrativo e demais, aquí parece que a alguén se lle esqueceu a memoria xa e non recorda para nada o ano e medio que houbo de paralización de proxectos eólicos. Ahora sorpréndense, alármanse de que por unha paralización xudicial isto se poda retrasar 2 anos, cando a propia Xunta o fixo, a Xunta do PP, o fixo no ano 2021 durante 1 ano e medio. E daquela non pasou absolutamente nada. O que di tamén a propia Xunta nas tramitacións ambientais, cando fala de zonas que en Galicia xa están máis que superadas no ámbito eólico, xa que non cabe ningún aeroxenerador máis. E máis, para xustificar eso, di que xa o que está implantado está a causar efectos graves, pero non fai nada. Solo enuncia que causa efectos, pero non toma ningún tipo de medida. Hai un caso tamén para nós paradigmático, que é o que ocorreu con unha planta en Extremadura de Iberdrola, que nun trámite judicial, primeiro chegou un acordo voluntario con un veciño, despois foi a expropiación e ao final a xusticia deulle a razón e obligaba a Iberdrola a desmontar todo o parque eólico para compensar a ese veciño tamén. Logo, as tramitacións que hai fanse como se fan. E claro, estando nas Pontes tamén temos que ter un exemplo. Hai un parque eólico nas Pontes que inicialmente era de 12 aeroxeneradores de 4,5 megavatios, que na súa tramitación ambiental lle dieron o visto bo, ten declaración de impacto ambiental positiva, díronlle tamén o visto bo a súa autorización administrativa previa e está pendente dunha autorización de construcción. Pero que ese parque en toda esa tramitación empezou con eólicos de 4,5 megavatios e na actualidade está con eólicos de 7,2, que a nivel da Península Ibérica, se non recordamos mal, estamos falando como moito de 6 e pico. Co cal serían dos máis grandes, pero que se implantan en esta zona que vedes aquí, á esquerda, á vosa esquerda, que sería, zona verde, aí non habría ningún problema, parece moi bonito, para telo, con un lago ali ao final incluso, pero que debaixo hai eso, Debaixo son estériles e cinzas, do que queimou a central térmica. E iso sabe o promotor, que é a propia Endesa, e sabe tamén a Xunta, que foi a que autorizou toda esa execución. E, sin embargo, aí fálase de que se pode implantar un proxecto eólico desas características. Si nos vamos á situación de xeración de electricidade, aí tedes un mapa onde aparecen aquelas zonas do Estado que xeneramos máis electricidade da que consumimos, aquelas que o fan tendo en conta non só as renovables, sino o total, e despois aquelas que son claramente demandantes de enerxía eléctrica. E ao lado, podríamos falar do que é o PIB por zonas, podríamos falar do crecimento dese PIB, e, podedes comprobar que as zonas onde a xeración renovable cubre a demanda interna non son as que están con maior PIB nese mapa, ou non son aquelas
donde a nivel europeo incluso ocurre exactamente o mismo. Non hai unha relación directa. Se collemos como desigualdade o índices de igualdade, o índice Gini e o índice S80, S20, vemos que a nivel galego eso foi baixando. Dá a impresión de que cada vez vamos diminuindo a desigualdade. Pero se collemos que ocorre cos salarios mínimos, ca media, cos salarios que hai, pois veremos que hai unha brecha grande que aumenta entre homes e mulleres e veremos que a nivel de Estado Galicia tamén é das que ten máis baixo salario. Nós temos implantados 3.800 e pico megavatios eólica desde fai tempo. Logo, aquí esa revolución industrial da que se fala debería de estar en marcha, pero non aparece por ningún lado. Podémoslo ver, por exemplo, en número de industrias. Onde están as industrias ubicadas? Pois vedes que Cataluña, aparece Madrid, aparece Andalucía, Galicia non é a que está na mellor posición. E aí collemos o ano 2019, previo COVID, e o ano 2022. Logo, non hai esa industrialización da que se fala. Tampouco hai en patentes en canto a enerxía eólica, donde vedes que en Galicia hai bastante menos que, por exemplo, en outras zonas do Estado, como Cataluña. Podíamos falar o mismo de algo que está moi de moda, que son os centros de datos. Onde están implantados os centros de datos? Pois están en Madrid e en Cataluña. E veremos despois cal é a situación eléctrica de cada unha delas. E máis, a tendencia vai a ser a subir. Por exemplo, de Cataluña é alarmante. Din que no 2024 en centros de datos podrían ter unha potencia dunhos 400 megavatios. Si vamos a mirar a potencia instalada que ten Cataluña, estou falando de Madrid, estaríamos falando que ten unha potencia instalada de 400 megavatios e que ten en renovables 200 megavatios. Sin embargo, quere montar centros de datos por 400. Parece que choca un pouco. Ou se nos vamos ao grande vector de futuro que é o hidróxeno, que estamos observando? Decisión de proxectos de interés comunitario, aquí hai unha illa esta parte de aquí. Aí non aparecemos para nada. Donde van? Todo o que ten que ver con electrolizadores, co que son os conductos do hidróxeno, non estamos en ningún sitio. Pero non estamos só aí, sino que se nos fixamos na tecnoloxía, o último que acaba de aprobar o Banco Europeo do Hidróxeno é asignar fondos a proxectos dos cales 3 son a nivel español e desos 3, 2 están en Aragón e un en Andalucía. Ningún a nivel galego. Non sabemos se presentaron, pero ningún a nivel galego. E se vamos a electrolizadores, a tecnoloxía, pois veredes que aquí dos 130 proxectos que se presentaron, español, do Estado español, hai un de tecnoloxía. Un. O resto, pois, veñen de Alemania ou de China. Fundamentalmente, é onde está a tecnoloxía. E o mismo podríamos falar que a última que hai de mobilidade, que ten que ver co transporte, e onde o Estado español entra a nivel de aviación e entra a Airbus, que tampouco é unha industria radicada a nivel galego, ni moito menos. Alternativas que hai? Pois, nos poñemos un exemplo aquí, que é o que ocorreu cando se pechou unha central térmica en Aragón e o nudo de acceso por onde liberaban a electricidade que quedou libre, o que fixeron foi sacala a concurso, presentáronse empresas e a que máis proxecto industrial puxo foi a que sacou para diante. Aquí non vamos a ter concurso destes nudos en ningún sitio, nin nas Pontes, nin en Cerceda. Pero aquí hainos, non? Ou, como se falou xa pola mañá e se acaba de mencionar fai un pouco, non vamos á época Fraga, quedámonos da época do bipartito e aí tedes o famoso decreto eólico do BNG e o que traía na resolución ese decreto, que xa había participación dun 14%, participación pública. E ora falamos de unha participación dun 10, dun 15, e incluso montamos unha empresa público-privada, lle chaman, donde que para a Xunta teña a mesma participación nos proxectos que tiña do bipartito, teríamos que estar falando que esa empresa participara nun 70% do proxecto. O cal, simplifica bastante que é o que se pretende. Indo ao tema, que é o que máis nos interesa, balance enerxético, xa se falou aquí pola mañá, xa se acaba de comentar agora, somos dependentes enerxéticamente. O país é dependente enerxéticamente, pero, como moi ben decía o profesor tamén Adrián Dios, somos dependentes en enerxía primaria,
En enerxía secundaria non tanto. E máis, en enerxía secundaria, nós o que facemos é exportar tamén. E exportamos máis, exportamos en derivados de petróleo e exportamos tamén en electricidade. E en derivados de petróleo máis. Pero por que nos dous casos? Fundamentalmente porque está a caer a demanda. Fundamentalmente porque está a caer a demanda. Bueno, este é o noso mix. Aquí temos cales son as centrais de produción a nivel galego. Temos fundamentalmente renovable, estamos falando dun 80% da potencia que é renovable, básicamente hidráulica e eólica, e despois en combustibles fósiles, pois estaríamos falando da parte de coxeneración e, básicamente, de ciclos combinados. Necesitamos eso. Home, nun sistema que fose autónomo, evidentemente, vento e sol non temos todos os días. Por lo tanto, necesítase un sistema de apoio. Que sistema de apoio se escolle aquí? Gas. Bueno, pois é o que está montado, o gas. Claro, se nos vamos ao país, temos o 87% dos concellos do país con algunha instalación de xeración eléctrica. O que tedes por aí nesa color laranxa son concellos que teñen algunha instalación de xeración eléctrica. E por provincias aí o tedes tamén. Logo, nos ocupación de territorio temos, dende logo, non? Bueno, un dato que podríamos significar tamén é o que ocorre ca eólica. A nivel galego, teríamos 43 empresas de eólica e o emprego que xeneran son 22 empregos. Este é un dato do estudio de Ardán, que aparece aí, non? Podríamos ver tamén aí polo detalle como aumenta a rendabilidade dos parques, pero, sin embargo, o custe por man de obra síguese mantendo estable durante todos os anos. É dicir, pouco emprego e de mala calidade. Se nos vamos ao que serían parques eólicos por provincia a nivel estatal, pois veríades aí Lugo e A Coruña, que son os que despuntan, e donde máis eólicos hai. A nivel hidroeléctrico, aí tedes un mapa que sacou a Voz de Galicia, vamos a entender que está ben, non? Ou o que nos decíamos en algunha ocasión, nunha iniciativa que presentou a CIGA a nivel de Parlamento Galego para a recuperación das centrales hidráulicas que teñen superado a súa concesión, donde nos entendemos que collendo todas esas centrales hidráulicas podríamos estar recuperando en torno a uns 130-140 megavatios. Fixadevos nesa relación que nos temos collendo datos do Plan Hidrolóxico Galego, hai centrais hidroeléctricas que levan 162 anos de concesión. En principio, a lei, a partir do ano 80 e pico, cifra no máximo 75 anos. Máximo 75 anos, incluído prórrogas, para que unha empresa se beneficie do público, nesa concesión da que falamos. Pois tedes 162 hasta 76 anos e estamos las collendo aleatoriamente. Ben, parte eléctrica. Por que nós nos queremos centrar na parte eléctrica? Transición enerxética, descarbonizar. Descarbonizar, que quere decir? Quitar todo aquilo que leve fósil, que leve carbono. Logo, que alternativa nos vai a quedar? Fundamentalmente, electrificación. Directa ou indirectamente, porque incluso aqueles sectores onde non chega a electricidade directamente, o que se prevé, que son hidróxeno, combustibles, renovables e demais, van a depender da electricidade tamén. Por lo tanto, o tema eléctrico é fundamental, non é exclusivo, pero é o fulcral a nivel de transición enerxética. Se nós nos centramos na parte eléctrica, aquí tedes os balances desde 2011 a 2023 a nivel galego. Balances anuais. Moita barriña por aí, seguro que veredes, pero que nos interesa destacar a nós. Se colledes no 2011, as barras verdes é a xeración renovable. As barras laranxa é a xeración total, incluindo tamén combustibles fósiles. E despois, esa barra que tedes aí nun azul máis clariño é a demanda, o que necesita o país para funcionar. Bueno, pois vedes que é certo que en renovables non cubrimos a demanda, pero, sin embargo, desde o 2011, que son estes datos de rede eléctrica, coa xeración total galega cubrimos con moito a nosa demanda, sempre. E a partires de 2020, no do COVID, a xeración renovable, só a renovable, xa cubre o que sería a demanda galega. Só con renovables. Só con renovables. No balance anual, temos que dicilo. Cataluña, por exemplo, que se vichedes que tiña os centros de datos, ten moito por aí. Cataluña ten necesidade de electricidade.
ten que importar electricidade, que son estas barriñas que aparecen por aquí abaixo. E ten un consumo elevadísimo, dos máis grandes que hai. As escalas non coinciden nunha gráfica e noutra. Euskadi exactamente igual. É demandante de electricidade. Sin embargo, centros tecnolóxicos, industria, está en Euskadi tamén. Eles non son os da revolución industrial, eles non teñen problema de eólica, non teñen ningún problema. Sin embargo, a industria está ali. Ali se chegou a industria 4.0. Esa que nos prometen aquí, salvo que paralicemos os eólicos. Pero está seguro que vos canta. Este é Madrid. Este é Madrid. Esa é a súa demanda en azul e as outras que casi non se ven é a súa xeración. En verde, a xeración renovable. E cara abaixo, a demanda que ten a necesidade de electricidade de fora, fundamentalmente das zonas do Estado que xeramos electricidade, que lla mandamos para Madrid. A nivel galego, per cápita, esta sería a situación que temos. A de arriba que tedes é a xeración total que temos, en vermello está a nosa demanda, e vedes o problema. O problema a partir de 2018 é que a nosa demanda, a nosa necesidade de electricidade cae bestialmente e continúa a caer, logo aquí non hai transición, non estamos electrificando, estamos perdendo consumos, estamos perdendo demanda. Pero fixadevos tamén que per cápita as renovables a partir dese 2020 son quen de cubrir a nosa demanda. E non só cubrila, nos últimos datos que temos do 2023, con moito cubrimos a nosa demanda. E a onde vai o que nos sobra? Pois vainos, como vedes por aí, para fora. Sobre a xeración, exportamos un 40%, sobre a nosa demanda, en torno a un 79%. Claro, eso é no balance anual. Si vamos a mirar mensualmente, a cosa cambia. Por qué? Porque nós temos unha xeración de renovables que é estacional, evidentemente. Que problema temos? Pois, basicamente, xuño, xullo, agosto e setembro. Esos meses, as renovables non chegan para cubrir a nosa demanda. A xeración total, sí, pero exclusivamente en base renovable na cubriríamos. Ahora, que alternativas teríamos por aí? Bueno, pois aquí tedes o último balance que hai pechado. Sei que son moitas líneas, pero fixémonos. A vermella é a demanda. A demanda que vedes que é bastante estable durante todo o ano. Bastante estable. O que teríades en azul oscuro, a de arriba, sería a xeración renovable. E o que decíamos antes, vámonos a xullo, agosto e setembro, donde non chega para cubrir a demanda. Que teríamos que facer logo? Bueno, pois unha opción, baixar a demanda. Bueno, baixar a demanda hasta canto? Canto decrecemos en demanda? Porque ahora mismo veredes que estamos decrecendo nunha media un 35%. Un 35%. Logo, baixar moito máis, será posible? A onde nos leva? As outras opcións? Pois, evidentemente, coller a hidráulica e aumentala, coller a eólica e aumentala. E fixadevos a fotovoltaica, esta liña que tedes por aquí abaixo, que casi non se ve. A fotovoltaica podémola aumentar moito. Vai a colaborar, vai a contribuir, pero non vai ser a solución. Nos meses do verán, por moito que aumentemos, non nos vai a dar para cubrir esa demanda. Eso que quere decir? Bueno, pois que tenemos que atender ao resto de tecnoloxías tamén. Hai para nós un dato importante, que se nos collemos os excedentes do outono do inverno e intentamos cubrir a demanda que hai do verán seguinte, non teríamos problema. Nos estaríamos tendo un exceso de uns, como tedes aí, 5.000 e pico gigavatios hora, de exceso sobre a nosa demanda, e o que teríamos que cubrir no brao estaría en torno aos 1.000 e pico. Logo, aínda así nos sobraría. Ahora, que temos que ter? Tecnoloxía de almacenamento. E almacenamento, además, que nos permita que sexa estacional, que non garde como unha batería unhas horas, sino que ten que guardar máis tempo. Que propoñemos nós aí en ese sentido? Pois un centro de investigación, desenvolvemento, innovación, competitividade de almacenamento enerxético en Galiza, para que estudie esas posibilidades, para que leve a cabo tecnoloxía en esas posibilidades. Levase presentado no Parlamento Galego, no Congreso dos Diputados varias veces, e a excusa é que xa hai un centro a nivel español
que é o centro ibérico que está en Extremadura, entre Portugal e España. Aquí, pois, non teremos esa posibilidade. E o que vos decíamos da demanda. Hai veces que a nivel galego, no 2023, cos balances pechados de rede eléctrica, diminuímos o 33% a respecto do que sería a media 2011-2020, unha media de todos esos anos. O Estado baixa un 7. Hai comunidades autónomas que medran, non? A súa demanda. Aí tedes a tendencia. Vamos cara abaixo na demanda, logo non estamos electrificando, non estamos facendo transición. Estamos xerando electricidade, pero a nivel galego non hai transición enerxética, nin xusta, nin de outra maneira, de ningún tipo. Nós o que queremos plantexar é, temos o recurso renovable, eólico, o vento, e temos o hidráulico, a auga. Pero se non temos tecnoloxía, o único que estamos fomentando é outro tipo de colonialismo, outro tipo de dependencia. Se non hai tecnoloxía, nós vamos a seguir sendo dependentes de outra forma, non de enerxía, sino de tecnoloxía. Pero vamos a seguir sendo dependentes. Logo, teremos que desenvolver a nosa tecnoloxía. Hai sistemas, modelos distintos que o que fan é, antes de empezar ca transición, preparo o meu ecosistema e unha vez que o teño preparado, métome na transición. E hai outros, como que fai a Unión Europea e o Estado español tamén, que marco meus obxectivos ambiciosos 2030-2050, o meu ecosistema será o que sexa, cubrirá o que cubra, pero ao final o que estamos facendo é transferencia de capital para a China, fundamentalmente. Básicamente. Bueno, nós o que decimos é, non temos presa, estamos cubrindo obxectivos, incluso desde o punto de vista climático estamos cubrindo tamén os nosos compromisos, polo tanto deberíamos de parar. Paremos, démoslle unha volta e pensemos sobre todo canto queremos producir, para que o queremos producir e para quen. Para quen. Dentro das propostas que nos facemos estaría basicamente a empresa pública de enerxía, non de electricidade, que debería de ser a que planificara, a que pensara todo eso, tomando como modelos o Ente Vasco da Enerxía e a empresa L'Energetic en Cataluña, hasta agora, polo menos. Falaríamos de que esa empresa podría coller activos que sería a recuperación das centrales hidroeléctricas que teñen a concesión caducada. Falaríamos tamén da cadea de valor, poñer a tecnoloxía adiante, non? Falar tamén do que sería desestacionalizar a nosa xeración, é dicir, non somos dependentes de outono e inverno, temos que ver que facemos no verán con elo, non? Despois do almacenamento enerxético, o debate de si quero exportar electrón verde, electricidade renovable, si quero exportar molécula verde, hidróxeno, ou quero exportar bens producidos no país con eses electróns verdes e con esa molécula verde, facendo cunha tarifa eléctrica propia a nivel galego, facendo con consumo de proximidade, quilómetro cero que se chama, sustituindo as autorizacións eólicas por concesións, concesións dentro do período normal de vida útil de un parque eólico, non de por vida como se fai, esa é a presa que teñen agora eles, non outra, non necesitamos electricidade, o que eles necesitan é poñer o pincho, a bandeira como no oeste, para que teñan xa os seus dereitos adquiridos, de por sempre, falar das poxas e non de mercados, nin de acordos de compraventa de electricidade, centrarnos máis na participación e non tanto na parte impositiva que ao final acaba recaendo no consumidor, ao final no usuaria, non? E por último e fundamental para nós, acompañar a todo isto con un plan social. Por que? Porque para nós o problema que está tendo fundamentalmente a transición enerxética é que non se está explicando. Non se lle está dicindo á sociedade que a transición enerxética a temos que pagar e os custes que nos vai a xerar. E vamos a ter que pagar. De momento estamos facendo transferencia de capital, como se decía pola mañá, ás economías máis altas, os que compran os coches eléctricos, os que teñen un chalé e poñen placas fotovoltaicas e poden cargar o coche eléctrico ali, pero estamos facendo entre todas. Nos aí decimos que hai que acompañalo dun plan social tamén, obligatorio. Porque senón, o que vamos a estar fomentando é alternativas negacionistas de extrema dereita que collerán o discurso fácil de decir que isto do cambio climático é unha tontería e que isto da transición enerxética non ten sentido. E teñen un discurso fácil,
se lle trasladas a unha sociedade que non ten a información necesaria do que implica a transición enerxética. Remato con eso, se tedes tempo de lelo, que dunha persoa que se chama Jesús Cambre Mariño, dun libro que era Galicia ante o desequilibrio regional de España, do ano 68. E no segundo parágrafo podedes ler: este excedente enerxético que puidera ser aproveitado para o fomento industrial en Galicia é exportado a outras rexións españolas e incluso ao estranxeiro a amparo dunha legislación absurda. Ano 68 esta reclamación xa estaba. Seguimos, van 50, 60 anos. Bueno, nós estamos na cadea. Non seguiremos la plantexando. Pois moitísimas grazas, Francisco, polas túas reflexións, tamén superinteresantes. Creo que tamén se merece un aplauso igual que lle demos ao resto. Certamente da mesa pódense recoller aportacións moi importantes. Cecais a primeira delas, despois xa vamos a dar paso ao público, porque estades aí tamén para intervir e ser activos e ser actores tamén, porque é fundamental ser actores dentro deste proceso de transición xusta. Pero a primeira pregunta, se me permitides, porque a reflexión xeral é que a transición enerxética é fundamental, pero que non todo vale. Non todo vale. Os argumentos expostos aquí nos fan pensar, sobre todo desde a perspectiva das comunidades de montes, nos fan pensar moito isto, en que non todo vale, e que ao mellor non é resistencia, é simplemente o que estades promovendo non é resistencia, simplemente é autorrespeto. E é distinto resistirse ou simplemente pedir respeto. En ese senso, vos quería facer unha pregunta de índole económica, se non che importa, porque ti reflectiche sobre ofertas insultantes. Deixame dicirche, en nome de todos, que sentimos tristura cando nos dís que vos sentides violentados, un tanto estafados, que tedes medo, como que eses sentimentos realmente non son óptimos, e non proporcionan ningún tipo de boa transición. Pero, Eru, tú nos falabas de que na vosa comunidade, no que ti entendes, recibides ofertas insultantes, desde unha perspectiva económica. Decías que o valor da oferta nada tiña que ver co que era o valor do recurso. Nos poderías, se non te importara, comentar sobre que tipos de ofertas se reciben hoxe en día por unha mancomunidade de montes como pode ser a vosa? Simplemente por contextualizar e para que todos seibamos, porque moitos de nós non temos esa información. Si me permites, antes non o puxe, teño unha fotomontaxe de como é o noso entorno, un pouco para que visualicedes cal é o valor, canto se paga isto. Entón, este é un vídeo que nos facemos para as persoas da aldea. Entón, é un repaso de como foi todo este proceso neste último ano. Nos non somos tan visibles como pode ser Colectivo A1000 ou Alarma en Terra de Montes ou a xente da Mariña de Lugo ou a xente da Coruña. Somos unha aldea moi pequena, pero levamos anos traballando na nosa comunidade e temos valor. Decíamos antes que nos somos socios dunha empresa moi importante a nivel de Madeira, levamos moitos anos traballando con eles e a nosa comunidade ten un valor, producimos CO2, amén de producir madeira de calidade. Ben, este Monte Peón e os aeros irían aquí. Estas son as nosas casas. Isto é o que se ve cando entrades na miña aldea, non? Agora, si se consegue, puximos a ver 3 macroaeros que despois veredes a montaxe, non? Canto nos ofrecen? Nos van a poñer 3 macroaeros de 254 metros de alto, de 4,2 megavatios de potencia. Aproximadamente xeneran uns 3 millóns de euros por aero ao ano.
así, cálculo estimado. Esta sería unha visión da aldea e aí estarían os aeros. O que nos ofrece polos 3 aeros, o sea, por 2 aeros que estarían na nosa comunidade, máis as zonas de acceso e todo o que sería a infraestructura do parque, non chega a 30.000 euros. Por ano. Por ano. Non chega. E cada un deles produce en torno a un valor económico de venta de... 3 millóns de euros, máis ou menos. Entón, 3 por 3, 9, estamos a falar, non? Sí? Sí. 2 estarían na nosa comunidade, unha na comunidade veciña. Entón, 3 por 2, 6 e 30.000 euros a peza. Sí, 60.000. por ano. E nos, como comunidade, isto falábamos durante a comida, cambiaría o uso do solo, de solo rústico de protección forestal a solo de chan industrial, co cal a comunidade teria que pagar o IBI do parque, non a empresa, a comunidade. Co cal nos quedaría pois menos de, calculamos menos de 10.000 euros ano, despois de pagar os impostos. Por aeroxenerador? Non, en total. Nos farían un pago único, así moi amablemente, claro, porque como na nosa aldea hai mega autopistas para poder meter estas mega estruturas, pois nos pagarían un pago único de 15.000 euros, isto sí que é un dato concreto, por os destrozos dos accesos ao parque. Pago único. Único. Non é posteriori, ni mantemento, ni nada. Non, único. Bueno, pois agora xa entendemos máis a dimensión económica que condiciona pois o que está detrás, un sentir, non? Que está detrás, un sentir. Falábamos de xustiza ambiental, obviamente xustiza é fundamental, o mellor este non é precisamente un trato xusto neste ámbito. Pero vamos a dar voz ao público, porque sei que moitos de vos queredes facer preguntas e comentarios e xestións. O que vos vou a pedir é que sexades relativamente breves, vale? É dicir, fagamos a pregunta relativamente rápido para ter a oportunidade de que todas as persoas que queiran as fagan. Son as 6:15, entón imos indo xa un pouco apurados, e entonces hai moitas palabras pedidas. Aquí tiñamos unha, ali tiñamos outra. Bueno, vamos entón pensando por aí, despois para ti e despois traes Ana, cuarto, 4 preguntas xa temos. Adiante. Hola, simplemente lanzarvos dúas ideas, non? A ver o que opinades. Recollendo un pouco xa, porque vamos pensando nas conclusións que podemos quitar de todo isto. Eu repetiría o que dixen pola mañá, pero como hai moita xente que non estuvo, a necesidade dunha, e a ver o que pensade en sentido, a necesidade dunha normativa, lóxicamente, autonómica, onde se poden situar, porque neste momento non temos esa normativa, non temos esa avaliación ambiental sobre o territorio, non temos esa delimitación, e despois unha reforma da lei do sector eléctrico que permita pasar dese sistema de autorizacións ao sistema concesional, que é fundamental, non? Porque se non hai sistema concesional non hai maneira de poder compensar e de poder definir a participación do público, do social, das comunidades de montes, dos concellos, etc. E segunda cuestión, eu creo que recollendo a idea da experiencia danesa que falaba a profesora Regueiro, ese tema das conferencias de consenso, e eu diría en Galicia a 3 sectores concretos: produtores do primario, agricultores, gandeiros, pescadores, consumidores, e logo as comunidades de montes, as comunidades locais, non? Creo que é unha cuestión fundamental, xa non só por un sistema de xustiza, sino por un tema de definición europea. Eu creo que os extremismos do Green Deal poden darnos un disgusto grande o domingo, a nivel de toda Europa, non? E eu creo que é unha cuestión que defender as comunidades de pescadores respecto dos intereses de comunidades de pescadores, respecto, por exemplo, da eólica mariña, non? Que é un asunto absolutamente fundamental, e se non se defende desde o país, van a acabar defendendo os vox de turno e grupos que xa están dicindo que son voceiros dos agricultores e voceiros dos pescadores, cando eles son voceiros de outro tipo de agricultores e pescadores, son voceiros de determinados proxectos macro.
Bueno, pues aí está un pouco as dúas ideas, a ver que podes ampliar sobre elas, non? Raquiñas. Bueno, quen quere coller esta pregunta dentro da Dalle mesa? máis palabras. Sí, vamos coller máis palabras, é verdade. Así xuntamos todas. Aí atrás estaba a segunda persoa aí. Pois xa falamos moito. Despois Ana e despois Ana. Bueno, eu vou vos a dar un exemplo do que pagan por unhas terras da liña de alta tensión de Acibal, para que vexades o insulto. Por 6 leiras, que son pequenas e, polo tanto, eran menos de 1.000 euros o que lle ofrecía Norvento, cando chega o xustiprezo, chega un importe casi 4 veces superior, o xustiprezo. E iso que cando van por ali os agapitos, como lle chamamos nós, pois ven asustando a xente con que se non asinas o que che ofrecemos, van che expropiar. Entón, pois eso, o xustiprezo era casi 4 veces maior ca oferta inicial. Pero cal foi a sorpresa destes veciños que algúns deles, como se negaron a firmar en todo momento, chegaronlle agora alegacións ao xustiprezo de dúas das fincas, porque estaba mal calculado polo tribunal que calcula ese xustiprezo e, polo tanto, podería haber un enriquecimento inxusto. Nunha das fincas, ese enriquecimento inxusto eran uns 100 euros. É dicir, esa é a cara dura. Esa é a mala leche que che meten dentro, porque, claro, con eses importes, a donde vas a loitar? Pero é así con todos e cada un. Entonces, como os agapitos veñen diante da información que o Concello non a dá, en moitos casos está sempre a defensa do grande, pois claro, a xente asina terreos sin que siquera se sepa se vai haber efectivamente unha expropiación, porque o proxecto ainda non está aprobado. Pero eles xa van diante conseguindo todas esas sinaturas. Eso por un lado. E logo, por outro lado, que sempre teño esa dúbida, non? Con que si somos demandantes ou si exportamos ou si importamos. E claro, hoxe pareceume entender algo, que era enerxía ou electricidade, non? Ben, pero falábamos de que se exporta un 40% de electricidade. E falamos tamén, e eu tive en ocasión nunha charla que dou a ministra Teresa Rivera en Vigo fai un tempo, decirlle que me parecía que o que estaban plantexando con Galicia era unha chantaxe. Si queredes industria, temos que colonizarvos. Eso foi o que lle planteei. Entón, digo, se estamos exportando o 40% de electricidade, como é que non temos industria que consuma ese 40% de electricidade? Que vai vir a posteriori, cando se construían os floteles, por exemplo. É que, porque a min isto recórdame o dos floteles, aqueles que se iban construir en Galicia, que eran 12, me parece. Entonces, non sei se o entendín ben, pero que se nos sobra electricidade podemos exportar o 40%, como é que nos din que temos que instalar máis megavatios para traer industria? Xa poderíamos ter. Nada máis. Gracias. Gracias a ti. Ana. Sí, moi breve. Claro, a esas contas que facedes, eu entendo, porque isto nunca se considera, cando se fan as contas de grandes macroproxectos industriais, nunca se considera o uso que se ten ao territorio no momento. Correcto. Nin o uso, nin o valor, non? O valor. Entón, o uso que, cando vos facedes as contas, aí habería que restar o que deixades de percibir, porque xa está despercibindo algo por ese monte. Co cal, en vez de 10.000 euros, pues quedan bastante menos. O sea, a conta, non sei, pero poño o acento en que nunca contamos, nunca sumamos o coste de oportunidade, nunca. E o coste de oportunidade é importante, aí xa hai algo, se o barremos, xa o percibís. Sí, totalmente. Adiante, hai outra persoa aí. Mentras que chega o micro, tamén quería falar do que xa moitos de vos mencionaste, dos efectos redistributivos de todo isto, mentras que chega o micro, dixen, sí. Que é que falábamos do rural, vale? Falábamos da enerxía, do custo da enerxía do rural, do que gastan as familias do rural, todo iso como a factura da produción enerxética no rural. Mais, efectivamente, como Ana tamén indica,
o valor do uso dos recursos que proporcionan non se ten en consideración. Son no rural tamén onde máis ecosistemas se protexen, onde máis biodiversidade se protexe. Entón, se falamos de transición enerxética xusta para reducir CO2 e, por tanto, mitigar o cambio climático, tendo en consideración a importancia que ten a biodiversidade e a protección da biodiversidade, que mágoa é que esas persoas que viven no rural, que ao mellor non teñen a casa tan ben acondicionada como deberían ter, cobraran unha pequena renda ou que fora determinante para seguir proporcionando os seus servizos de protección á biodiversidade como están a proporcionar. Solamente unha reflexión sobre custos e beneficios da que falábamos. Adiante. Boa tarde. Sendo o problema do cambio climático e o clima prevérico, desde o meu punto de vista, os problemas graves que ten agora mesmo a sociedade, indo ao caso galego, poñer máis eólicos, agora mesmo, non significa baixar a dependencia enerxética. A dependencia enerxética de Galicia, de toda Europa, ten a ver ca mobilidade e ca industria. Se poñemos e non electrificamos a mobilidade, nin electrificamos a industria, que é o que está a pasar, nós podemos poñer máis megavatios eólicos, pero para exportar. O problema é que non estamos descarbonizando. Dito isto, eu son partidario, eu creo que vai haber que poñer máis renovables. Eu explico por qué. Vimos de pechar as térmicas no país. En cifras redondas son 2.000 megavatios. Entre os pontos e miramos, 2.000 megavatios de carbón. En eólica son 6.000. Porque o carbón funciona, igual que gas, 8.000 horas ao ano, cifras redondas, e os eólicos 3.000, 2.900, 2.800. Non é comparable a potencia instalada dun e do outro, polas horas de funcionamento que ten a cada tecnoloxía. Entón, é para saber o que son 6.000 megavatios eólicos que sustituirían as dúas de carbón que pechamos, decir que na Galiza actualmente hai 3.800, 3.900. Desas magnitudes non nos vemos. A pregunta que eu quero facer é o seguinte. Eu teño a sensación de que o custo social e as desigualdades sociais que provoca a transición enerxética non están explicadas. Non son conscientes a sociedade do custo e a desigualdade. Xa existen, ahora mesmo, en pequena escala. Ahora mesmo, que un compañero, as clases máis precarizadas vía impostos están subvencionando a transición das clases máis solventes. Estamos en Compostela. Un veciño ou veciña do Castiñeiriño ou de Pontepedriña non vai poder identificar a mobilidade porque non ten garaxe. Quen teña un chalé aí no Rosario, pero vai que pagar as clases precarizadas. Montar un cargador particular na casa para coche eléctrico subvencionan hasta 80% particular. E que lle subvenciona? O común da sociedade. A explicar, o sea, todo o mundo está en contra da guerra, en contra do cambio climático. Explicar que o que se quer facer, que a enerxía, por primeira vez na historia da enerxía, que é suplir fontes enerxéticas por enerxías renovables, porque esta agora a enerxía é unha suma de fontes enerxéticas se foron usando ao longo da historia. A madeira, carbón, petróleo, gas, se complementaron. Agora queren se sustituir. E iso é moi complexo. Moi complexo. Eu non teño percepción de que haxa unha visión social do que vai provocar as desigualdades sociales que hai que facer, que hai que lutar contra o cambio climático. E a preocupación política é a seguinte. A resposta ante isto o que eu percibo son dúas lecturas. Un é o negacionismo climático, a ultradereita, que avanza en toda Europa, porque ante un problema tan complexo como este, solucións fáciles, discurso fácil da ultradereita, e outro discurso que escoito na esquerda que é o decrecemento. O decrecemento. Na esquerda, que ten máis coñecemento, algúns, hai máis capacidade crítica. Como non lle dan as contas, a solución é decrecer. O que non se explica en que decrecemos. É quen decrece. É quen decrece. Que aí non entran as desigualdades sociales. Entón, eu quixera saber se dende a mesa a mí tocoume dar moitas charlas de enerxía por o país adiante. Eu son da CIGA, son do Vidal, e unha das cousas que descubrí, porque eu sempre viví no mundo da enerxía,
traballei 40 anos nunha empresa eléctrica, que a sociedade non tiña a percepción de que a enerxía eléctrica non se almacena. Cando lle das un interruptor, estás mandando un órgano sistema para que produza. E cando apagas, estás mandando un sistema eléctrico para que deixe de producir. Está en casación online permanentemente. Produción e consumo é unha singularidade deste produto, unha singularidade técnica. Pero eu penso que había unha percepción de que hai almacenes por aí con kilovatios. Isso non existe. Entón, se na mesa pensades que o tema das desigualdades que vai significar, poño tamén el exemplo, e que remato. Hai unha legislación que se está adiando que é a zona de baixas emisións, que é que nas urbes de máis de 50.000 habitantes, 7 grandes vilas galegas, teñen que definir zonas onde non pode entrar determinado tipo de vehículo. Exclusión vía económica. Exclusión vía económica. E iso está sadeando porque iso ten un impacto social. E iso é moito malo de ver. Se tedes percepción de que isto socialmente, o calado que se quere facer se está explicando a sociedade. Porque aí vamos ter moitos problemas que outro dereito. Porque vai haber un discurso teno mallado. O discurso teno niquelado, niquelado. Aquí non hai cambio climático e estes son 4 zumbados. Moitas grazas pola tua aportación. Bueno, vamos logo rápido. Quen quere contestar primeiro? Por alusión? A min non me aludiron, pero si... Vamos a asumir, vamos a asumir. A ver, fixestes aí unha serie de intervencións, todas elas moi interesantes, non me vou a referir a todas, pero si alguna, non? E aquí hai xuristas, e que vou dicir, o mellor, pois, estes xuristas están en desacordo comigo, e incluso moito do movimento social en contra dos parques eólicos, cando nos vamos a algún concello, nunca fomos antes de Ulla, pero estamos dispostos a ir, e decimos isto, algúns, pero si estuvemos en Campo Lameiro, polo tema do parque eólico Acibal, é que é mellor un mal acordo que unha boa expropiación. Nos dicimos isto sempre, e aquí hai un xurista, vale? Por menos un que eu coñezo, de referencia para min. É mellor un mal acordo que unha boa expropiación. Bueno, claro, depende, pero na revisión das 400 expropiacións vinculadas con parques eólicos que chegaron ao Tribunal Superior de Justicia de Galicia, un traballo que fixemos, non encontramos nin a primeira que mellorase ao peor acordo, e hai acordos malos, de acordo? Isto non quere decir que teñamos que conformarnos con migallas, como dicía ela, senón é un punto de partida, non? Que ocorre? O que ocorre é que nas expropiacións, a lei de expropiacións é unha lei que ten 70 anos, ou, bueno, non 70, pero 70 anos. Véncenos a todos os que estamos aquí, casi seguro. No caso das liñas de alta tensión, o que ofrecen as empresas é un pagamento único, non unha renda, de acordo? Entón, no caso específico das liñas de alta tensión, pode resultar interesante ir a unha expropiación, vale? Sobre todo, se a construímos ben, se temos bons equipos e construímos ben. E ese caso que ti comentas é moi interesante, dese xustiprezo que multiplica por 4 ao prezo inicial. Pero no caso dos parques eólicos, incluso, ela aquí non deu un valor por metro cadrado, pero se puxéramos un valor por metro cadrado, que se está, por exemplo, os parques eólicos como Tesouro, do que falaba Kiko, ou os 5 parques eólicos vinculados ca gran eléctrica que é no norte da provincia da Coruña e no oeste da provincia de Lugo. Está ofrecendo 0,70 euros por metro cadrado, de acordo? 0,70 euros por metro cadrado, anual, de acordo? Entón, é un prezo baixo, se comparamos co que está ofrecendo nestes momentos outras pequenas empresas que están ofrecendo un 15, un 17, un 18 ou un 20 euros metro cadrado ano por 30 anos, non? Entón, ben, temos que entender ben cada caso para dicir se as ofertas son, eu tamén apuntaré isto aquí, non sei como era, as ofertas eran violentas, non? Bueno, hai que analizalo. Insultantes. Hai ofertas que son insultantes. É insultante, por exemplo, o que está pasando
en Muras. O que pasa en Muras é absolutamente insultante, porque foi un proceso que ten máis de 20 anos. E ali compraron, con esas triquiñuelas, con esas trampas, que, por certo, o nome de Agapitos puxémonos nós desde o Observatorio Eólico de Galicia, e agora está extendido, porque descubrimos que un intermediario que había en Castro Verde, dunha empresa moi grande, chamábase Agapito, e gustounos o nome, pois este Agapito, cando chegou ali a Muras, chegou a comprar terras onde hai eólicos a 100 pesetas o metro cuadrado, sabedes? A 100 pesetas o metro. Entón, o que está pasando en Muras é que, en proporción, a pesar de haber 264 megavatios instalados, e de produciren no 22 máis de 100 millóns de euros nun concello tan pequeno como en Muras, e de ser o primeiro concello en PIB per cápita de Galicia nese mesmo ano 22, de acordo? O que está pasando é que o que reciben os propietarios e as propietarias está por debaixo da media galega, porque se aproveitaron daquel contexto con unhas ofertas absolutamente imposibles e indefendibles. Quero dicir a ela tamén que o que está facendo Enel agora, o que está facendo Enel é que non hai unha proposta de contrato, non pon enriba da mesa unha proposta de contrato, chama os propietarios e di, mira, son 0,73, asinas ou non asinas. Pero é que os contratos é unha operación mercantil, e nunha operación mercantil teñen que haber un contrato que vincula as dúas partes cunha serie de cláusulas. Eu, cando acabo de escoitar isto que dixo Eru, de que é a Comunidade de Montes quen ten que pagar o IBI, é que non mo podo creer. Non mo podo creer. Porque iso é o que ten que estar nas cláusulas eu iso non mo podo creer. De acordo? Outra cousa é que eles, como dicía Ana, van perder, vai haber un lucro cesante non só na superficie que ocupan, sino tamén na superficie que cambia de cualificación urbanística e que o plan xeral pode determinar que onde había, e isto está pasando no Cerdido, que tuvemos varias consultas do Cerdido, que hai unha forte produción forestal, están temerosos de que non llevan a pagar que vai ser posible que deixen de producir, que non lles contemplen, que non teña a posibilidade de seguir producindo madeira. Ben, isto é interesante. Ben, e outra cosa que tamén quería decir, non vou a decir nada máis para deixar os efectos redistributivos, e falando de Muras, fixaimos o que está pasando. O que está pasando é verdade que a transición enerxética verde ocorra ou non ocorra, pero nese proceso de sustitución, porque Fernando decía, había 2.000 megavatios e agora non os hai outros. Hai un proceso de sustitución. Ese proceso foi pagado por todos nós, porque durante máis de 20 anos o goberno español, que isto foi unha atribución, era unha atribución do goberno español, puxo en marcha unha política que chamaban o feed-in tariffs, e por cada megavatio hora que producían recibían unha cantidad de diñeiro. De onde saía esa cantidad de diñeiro? Dos nosos petos, dos orzamentos públicos. E que está pasando agora? E poño novamente o exemplo de Muras. En Muras está en marcha un proceso de repotenciamento de dous parques eólicos que se chaman Muras 1 e Muras 2, que son propiedade de Iberdrola. Iberdrola presentouse a unha convocatoria dos fondos Next Generation e recibiu 11 millóns de euros para repotenciar eses parques eólicos, eses dous parques eólicos que están amortizados hai 15 anos. E eu pregúntome, é necesario que a política ambiental, que a política de transición enerxética requira deses fondos Next Generation para... Eu creo que non. Iberdrola non, nin Iberdrola, nin ninguén, ninguna promotora necesita unha subvención, non necesita un só euro para que poda competir a produción eólica actualmente, sobre todo, coas tecnologías convencionais, sobre todo co problema da imposición ao carbón. De acordo? Eso é... E en relación con isto, quero decir que tamén eu non estou de acordo, non sei se estou de acordo ou non con Fernando, porque non houve tempo de discutilo, pero esa equiparación que el puxo aquí entre os negacionistas e o decrecemento, eu... Non comparou. Sí, puxo os dous extremos, puxo os extremos, da dereita e da esquerda. Duas teorías. A dereita e a esquerda, o decrecemento... Bueno, antes disto, quero dicir que non estamos electrificando suficientemente, pero temos un mecanismo que non estamos facendo uso del e que podría ter efectos redistributivos positivos, que é o empoderamento da cidadanía como prosumidores. Porque por primeira vez na historia da Unión Europea están dicindo a cidadanía produce a túa propia electricidade. Nunca antes a Unión Europea nos dixo produce os teus propios alimentos. Nunca.
Nos están dicindo isto. Entón, hai un mecanismo que son o das comunidades enerxéticas que nos permitiría corregir, en certa medida, esa redistribución. Hai moitos problemas que as comunidades enerxéticas, nós estamos traballando moito ese tema, estamos aprendendo cada día e por aí poderíamos corregilo. E o do decrecemento, para min, o decrecemento é unha perspectiva imprescindible para sermos capaces, tendo en conta o problema das desigualdades e dos desequilibrios norte-sur, e outros, de acordo? Pero desde unha perspectiva global de planeta Terra necesitamos de crecer, necesitamos deixar de crecer. É evidente que pois na India ou en Bangladesh teñen que mellorar a súa calidade de vida e nós temos que ser capaces de sacrificar unha parte da nosa calidade de vida ou do noso desperdicio, porque a veces moito do PIB do que estamos obtendo é puro desperdicio, de acordo? Entón, ben, temos que ser innovadores. O decrecemento é algo que nos fai pensar e que nos debería axudar a construir unha sociedade da obsolescencia planeada, unha sociedade da vara de medir do diñeiro, unha sociedade do crecimento exacerbado, unha sociedade do capitalismo da vigilancia ou do capitalismo da globalización, é unha sociedade que vai directa a un colapso social, xa estamos, e un colapso ambiental que está vindo. Por lo tanto, o decrecemento axúdanos a pensar nesa perspectiva da xerarquía de sistemas, sendo o económico un subsistema dun sistema maior que a natureza, non? Creo que ese é o punto que nos pode axudar a pensar. Pois moitas grazas. Vou a seguir con a dos comentarios que facía Fernando sobre a necesidade da comunicación neste proceso enerxético, neste proceso de cambio e transición enerxética para que as cousas sexan máis suaves. Fernando, ti pensas que a cidadanía ten suficiente información? Pensades que se ten suficiente información? Bueno, eu penso que hai unha falta de pedagogía dentro do contexto que dicía Fernando, eres? Sí. Digamos, de entender ben o problema que temos diante. Eu sí que quería engadir un problema máis, que o demográfico. Revisando datos, resulta que nos últimos 10 anos temos 100.000 mozos menos vivindo en Galicia. E ao mesmo tempo, no ano 2020, se mirades, dase algo moi evidente e moi, bueno, non sei como denominalo, pero é que no ano 2020 pasa a ser maior a poboación ocupada maior de 45 anos que a menor de 45 anos. Nunca pasara isto antes. En no ano 2020 xa son máis as persoas ocupadas de máis de 45 que de menos de 45 anos. Isto é algo alarmante. É dicir, estamos falando aquí desto, que está moi ben, pero a pregunta é tamén que futuro vai ter Galicia a nivel, digamos, xeracional, poboacional, non? A que se vai... E isto o enlazo coa inexistencia, que dicía Eru tamén, inexistencia de ofertas reais de traballo para os nosos mozos e mozas. En Galicia non se apostou pola industria, en xeral. É dicir, a industria que crea valor, a industria que dese valor engadido do que falamos, en Galicia producimos moito leite, pero os produtos derivados do leite que levan o valor engadido, o leite marcha para outras localidades para enriquecer ese leite e producir valor, non? Entón, sí que é certo que nos falta pedagogía tamén, digamos, como, non sei como denominalo, como pobo. É dicir, nós temos moitos recursos e moi bons. Pasou na pesca tamén, é dicir, cara onde imos? Que o que temos? O que temos agora mesmo son recursos que podemos utilizar para ben ou para mal. Hai que poñelos en valor. Se nós non os poñemos en valor, ninguén o vai facer por nós. Entón, eu penso que nos falta pedagogía para entender que os recursos ben empregados e, obviamente, nun contexto de redistribución, de creación de valor, de creación de postos de traballo reais, comentaba antes Xavier, é dicir, non é cuestión de falar non, sino é falar de futuro para a xente. Porque, o mellor, para que estamos facendo todo isto? Ao final, os nosos mozos emigran e van a outras cidades onde está a industria que se enchufa ao que producimos nós e crea postos de traballo que nós aquí non somos quen de crear. É dicir, este plantexamento vai máis alá da transición enerxética. A cadea de valor é fundamental. Se non somos quen, por eso propoñía eu lanzo esa idea de por que non unha zona franca no norte de Galicia que
aglutine todo o que significa o sector enerxético para poñelo en valor e para, a partir de aí, exportar ao resto do mundo, pois, incrementar esas licencias, todo o que son digamos, o que crea valor da enerxía, non? E crear postos de traballo para os nosos mozos e mozas que poidan quedar aquí. Ainda así, é certo que as empresas adoitan comentar que agora mesmo das unha situación real e é que non teñen xente para contratar. Xente do sector enerxético non pode contratar aquí porque non hai xente. Non sei se, entendo que falta man de obra e teñen que, digamos, traer xente de fora aquí a traballar no sector da enerxía. Sobre a normativa, planificación, deseño, eu penso que tamén é certo que somos cada vez máis maiores, imos cara a unha serie de coidados cando sexamos maiores que vai ter que ser coberto tamén, digamos, por empresas ou por o sector público que asuma ese coidado dos maiores e que cada vez somos máis. Pero se non somos quen de crear valor para os mozos, non haberá mocidade aquí. Esa especialización da industria galega, da economía galega, temos que ir cara ao esencial, temos que ir cara ao sector de saúde, temos que ir cara ao sector das TICs, aos centros de datos. Os centros de datos consumen tamén bastante auga que por agora aquí temos. Por que non somos quen de competir con Aragón para atraer ese tipo de investimentos? Crean postos de valor engadido tamén para a xente. Un pouco quero deixar esa idea de que temos que ser quen de nos poñer en valor o que temos para, a partir de aí, crear futuro para os nosos mozos e mozas. Moitas gracias pola reflexión, Fernando. Vamos ir moi rapidiño na mesa para dúas cousas máis e despois damos outra vez a voz ao público. Eru, moi interesante os comentarios que nos indica sobre o que é realmente unha oferta insultante. Pero imagínate que non fora unha oferta insultante se fixera uso de outra frase de Castelao moi popular, que é a terra para quen a traballe, e o valor para quen a dé. Entón, se estiverades enfrentando un diálogo constructivo con ofertas non insultantes, cal sería a vosa posición? Sería decir, non nos compensa, non nos interesa, estamos a producir outra cousa, ou é simplemente, precisamente, a barreira de entrada, o problema máis importante é precisamente iso, un trato non xusto? A ver, dentro dese imaginario colectivo que falaba antes, do enfrontamento do rural co urbano, que é algo que están aí inoculándonos na cabeza, tamén nos inoculan que no rural non hai nada, que é un páramo. As empresas chegan e, se sorprenden cando alguén negocia, cando menos, como decía Xavier, en igualdade de condicións e con autoritas, con voz propia. A comunidade a que represento non é nin cando menos un páramo, Nós somos rendíveis a todos os niveis, económicamente, socialmente, socioeconómicamente. É dicir, temos un plan de viabilidade, funcionamos como calquer outra empresa. Únicamente somos unha comunidade de propietarios. Vamos a simplificalo deste xeito, que non é a realidade porque as comunidades teñen o seu propio sistema, a súa propia legislación. Pero non somos rendíveis, económicamente tamén. Non é un páramo a miña comunidade. Ten un proxecto de viabilidade a 10 anos. Nós temos un plan de xestión forestal a 30 anos. Xa vos digo que somos partners dunha empresa onde temos instaurado unha serie de árbores para traballar en madeira de calidade. Evidentemente, nós non pertencemos a unha zona agraria, de desenvolvemento agrario, nós non temos gando, non temos outras cousas, nós adicámonos ao tema forestal fundamentalmente, con outras sinerxias que produce o propio monte, un valor turístico, somos unha zona potencialmente explotable, é dicir, somos o inicio da Serra do Suído, quero poñer en valor a Serra do Suído, somos o Caurel do Sur, a dorsal de Galicia, unha serra espectacular que non ten a categoría turística que se merece, pero que hai moitos emprendedores e emprendedoras a nivel emerxente que están poñendo en valor toda esa paisaxe que temos e todos esos recursos culturais e sociais que posuímos como comunidade.
Entón, non nos minorizan, que é outra palabra que quería empregar antes. Nas negociacións non nos tratan en pé de igualdade. Por que a súa tecnoloxía vale menos que a miña terra ou que a miña biodiversidade? Por que? Que marca o valor? Entón, a negociación sempre é como yo valgo máis, é dicir, que tú. A miña tecnoloxía, a miña necesidade, vale máis. No noso caso, xa vos digo que non é así, non somos rendíveis, que debería haber moitísimas, ao mellor estos fondos Next Generation de Iberdrola, se se dedicaran ao desenvolvemento dese 25% do territorio de Galicia que está en mans de Monte Comunal, por exemplo, pois ao mellor era moito máis útil para o país. Nos producimos CO2, lavamos a cara tamén da transición verde. Non é só que, pasados ese ciclo das plantacións, vayamos a obter un rendimento económico que é moi, moi, moi superior, porque o temos contrastado, moi, moi superior ao que nos ofrece este megaparque. Producimos tamén CO2 e captamos. É dicir, nós non somos un páramo. O páramo é no que nos queren converter. Pois moitas gracias polas reflexións. Nos queda escoitar a Francisco, a Kiko, desde a perspectiva da CIGA, desde a perspectiva dos traballadores. Mal se perdemos este camiño xa andado e, sobre todo, mal se non sabemos empurrar cara a unha transición xusta, que tamén cara ao traballador, xusta hacia o medio ambiente, xusta socialmente. Que ves ti que botas en falta para que isto suceda de verdade? Sexamos un exemplo dunha transición xusta tamén a nivel do traballador, por suposto, da forza de traballo e do empoderamento colectivo. Bueno, nós estamos acostumbrados a escoitar o tema da transición xusta desde fai anos xa, que nos la levan vendendo, e a realidade é que é todo menos xusta. Citando os casos que nos conocemos, estamos a falar do que hai é, polo momento, destrucción de emprego, mobilidade da xente, pero creación de posto de emprego alternativo, ningún polo momento. Houbo mecanismos que se plantexan como o tema dos convenios de transición xusta que non se chegaron a implantar nunca, os fondos de transición xusta que tampouco se chegaron a implantar nunca, ou incluso os proxectos que asignaron, os métodos que asignaron, os instrumentos que asignaron entre Ministerio de Transición, Ministerio de Traballo, Comisións e UGT, que derivaban ás empresas propietarias das grandes térmicas para facer esa transición, o que chamaban, no noso caso, Futuré, por exemplo. En ningún desos casos está funcionando o instrumento. Nós temos exemplos de instrumentos anteriores que foron forzados, houve que provocalos, pero donde había participación sindical, participación social, participación empresarial e a Xunta. E a partir de aí, con fondos enriba da mesa, fose quen de crear emprego alternativo diante de situacións tan traumáticas como poderon ser o peche das minas de carbón tamén. Esos modelos funcionaron e na práctica deberían de funcionar agora tamén. Pero é unha cuestión de posicións, de como se plantexan. Nos entendemos que, basicamente, o que hai é un discurso que se repite periódicamente e de forma cansina, pois dicindo que van a vir proxectos industriais, que si son proxectos de novas tecnoloxías, pero que ao final non se concretan absolutamente en nada. Un pouco o que preguntaban por ali, se somos excedentarios en electricidade, por que non se aproveita eso para electricidade, para implantar empresas? E o que chamamos o consumo de proximidade, o kilómetro cero, que se aproveite para eso. Aquí ocorre todo o contrario. É que aquí hai ora un mecanismo donde unha empresa promotora dun parque eólico que está fora de área de desenvolvemento económico e, por lo tanto, non podría ir adiante, pois asigna un contrato de compra-venta con electricidade con un proxecto industrial que dis que se vai a implantar a un precio competitivo e iso a Xunta dalle o visto bo. Pero cando preguntas cal é o precio competitivo, non cho din, porque é confidencial. E o criterio é que quen di que é competitivo ou non é que non vai a comprar.
E cando lles preguntas, vale, e se ese proxecto industrial non vai para adiante e o parque xa está implantado, que pasa? Bueno, pois iso tampouco non está previsto tampouco, non? Logo son mecanismos para seguir engañando, para seguir mareando e, como decía antes por aí, pois para seguir producindo máis electricidade, pero non para as nosas necesidades, sino para as necesidades de outras zonas, non? Básicamente. A respecto ao que se preguntaba das modificacións legislativas, son máis que evidentes, non? Falamos do tema das concesións, falamos do tema de por que os 50 megavatios de límite para que seña un proxecto autonómico ou seña un proxecto estatal, por que as redes de distribución tamén están en mans privadas e non están en mans públicas. É dicir, hai cambios que se teñen que acometer xa de forma urxente tamén, non? E a respecto do que se falaba por ali de información para a sociedade, bueno, hai enquisas feitas en determinados concellos onde se pecharon centrais térmicas que o que admite a xente ali nas propias enquisas que información absolutamente ninguna, desinformación, máis ben, non? Por lo tanto, é básico trasladarlle a xente, sobre todo, que isto vai a costar e que o vamos a pagar. Quen está disposto a renunciar ao seu estilo de vida actual? E, ademais, pagar por renunciar a ese estilo de vida actual. É dicir, quen des que estamos aquí ten coche eléctrico para desplazarse hoxe a casa ou vir a Compostela? Nós non. Nos viñemos un coche de combustión térmica. Bueno, estamos dispostos a renunciar a poder vir aquí a unha charla? Bueno, podémosla facer telemáticamente a cambio desa transición xusta, desa transición enerxética que é necesaria. Igual en ese caso sí, pero tenemos que ter algunha alternativa tamén, non? Ora, estamos plantexando non só unha sustitución de tecnoloxías enerxéticas, sino que estamos facendo unha OPA hostil ao modelo de vida. Estánnos cambiando o modelo de vida, non sabemos a onde nos queren levar e nós tampouco nos estamos enterando do que se está facendo. Absolutamente de nada. Bueno, pois moitas grazas. Hai un concepto en economía que ás veces axuda a explicar isto que é a ignorancia racional. Xa pinta a cousa tan mal que non queres saber. Non sei se é o caso, pero o mellor é o caso. Aquí tiñamos unha persoa que quería facer unha última intervención, que pensamos que con esa xa podemos pechar. Temos outro máis, sí. E outra máis, claro, isto é que isto dá para moito. Está. Vale. Eu quería facer unha pregunta a Edu, porque nas últimas esta mañá e enlaza un pouco coa mesa de mañá. E un pouco cal foi na vosa experiencia a facilidade para acceder a información pública sobre o parque, os documentos ambientais, que esforzo, que recursos tuvestes que empregar para poder comprender ou analizar esos instrumentos e como foron as vosas alegacións atendidas, respondidas, e que tuvestes algún tipo de facilidade neste proceso ou o sistema que se entrega axuda a isto ou ao revés dificulta o coñecemento e a información pública. Bueno, dase a particularidade que o noso parque se tramitou coa legislación anterior, co cal o tema da distancia a núcleos non se cumple, a pesar de que son estes macroaeros dos que falaba antes, e a tramitación do parque se fai a espaldas, vos comentaba, a espaldas da nosa comunidade, porque a empresa pensaba que non nos iba a afectar. Normalmente nada é casual, eu non creo nas casualidades. Entón, eles sabían que a nosa comunidade é unha comunidade viva, entón que iban a ter, polo menos debate, capacidade para negociar. Entón, o que fixeron foi implantar os 3 aeros a 7 metros do linde da nosa comunidade. 7 metros do linde. Entón, o Concello debeu pensar, neste caso, que non tiña obriga de comunicarnos porque a 7 metros do linde non nos iba a repercutir en absoluto. 7 metros serían 500 máis 7 de distancia ás casas. Casas habitadas en zona de impacto de sombras no propio Declaración de Impacto Ambiental da Xunta, o recoñece, é dicir, zona de impacto de sombras. Pero xa a posteriori van a facer unha valoración
das repercusións que pode traerlle eso aos habitantes desas casas, non? Por exemplo. Entón, o acceso á información se fixo en pandemia, cando non nos deixaban sair das casas, cando non podíamos ver o tabuleiro de anuncios do Concello, porque non nos podíamos desplazar, cando o Concello non sube a tramitación, ou polo menos o informe preliminar, á sede electrónica. Todo iso vai contra o dereito á información que avala a legislación europea, non? Non foi doado. Logo, os que estamos en isto, sabemos que a Consellería sube a documentación durante un período de tempo e logo xa non podes acceder, non? Todos son trabas. E como os digo tamén, porque nós somos unha comunidade que tiñamos pulso, co cal podemos contratar unha consultora privada para facer os informes periciais e un equipo legal tamén de maneira privada da propia comunidade para facelo. Somos conscientes de que outras comunidades e outros afectados non teñen esa capacidade de ir á mobilización social. E logo tamén quero facer fincapé na inteligencia colectiva. É dicir, a defensa neste momento da nosa biodiversidade e do noso ataque frontal se fai a través de inteligencia colectiva. Como observatorio, nos o vivimos en carne propia, é dicir, o que vos falaba antes de que nós temos xente por diferentes lugares do mundo, xente moi capacitada e moi cualificada que sumou a súa inteligencia para loitar contra este agravio que estamos sufrindo. E iso tamén hai que poñelo en valor porque a xente, cando se pon a traballar, somos capaces de moito. Moitas gracias, Ana. Perdoar por esta intervención, pero por alusións. Fernando, non podo estar de acordo co exemplo que puxeches sobre que o leite se vai fora e non se transforma. Isto é unha idea... Era o que estaba montado antes. Efectivamente. Isto é unha idea, pero non podo deixar de decirlo. O sistema agroalimentario, todo o que a cadea de valor asociada ao sector agroalimentario en Galicia aporta un 6,5% do PIB. Pero mudou, aí fomos capaces. Sí, aí vou. Entonces non o poñamos como exemplo negativo, poñámoslo como exemplo positivo, aí vou. Pero referíame que no inicio non, o sea, estábamos falando, bueno, eso, que no inicio non era así. Bueno, pero só agora é así. Mudou, sí. Entón, e non só aporta o 6,5% do PIB, sino que crea moito emprego. Nós estamos fartos de recibir ofertas para enxeñeiros agrónomos e que non damos coberto. Simplemente era ese punto que me quedaba... Moi ben. Profesor Díaz Fierros, e pechamos. Como son o último que vou falar, primeiramente agradecerle a toda a mesa a súa intervención, porque eu realmente vin a aprender e aprendi moitas cousas. Entón, o único que vou falar é un pouco relativo aos montes comunais, que me parece moi importante, moi interesante, pero non son ideas miñas, sino ideas que collín de quizás un informe que coñecedes todos, que é o estudo que fixo Edelmiro e Albino Prada sobre o Monte Galego. Entón, collendo estas ideas e aplicándolas ao que aquí se acaba de decir, é onde a conclusión que chegan eles, unha das conclusións máis importantes, é que, dado o problema que ten os 2 millóns de hectáreas de terras a montes de propiedade, que non por propiedade comunal, senón de propiedade privada, o asentismo que hai, é casi imposible facer reformas globais se non chegamos a un proceso de colectivización forzada nesa parte, vamos a chamarlle, do monte. Entón, sempre digo que a única parte que tamén ten futuro de renovación e de cambio para as propostas que teñen é precisamente a zona comunal, a zona de montes comunais. E, por lo tanto, aí é onde habría que concentrar as ideas e o futuro do Monte Galego. Primeira idea deles. Segunda idea, calquer uso que se faga do monte hai que pagarlo. Calquer uso que se faga do monte hai que remunerarlo. Como? Xa veríamos como. Pero incluído o uso ambiental, incluído a rede natural tamén. Esa sería a cuestión. A terceira idea, esa novedera, a miña pequena contribución, é que, digamos, ese posible estudo sectorial, vamos a chamar de montes comunais, desde o punto de vista da enerxía, deberíase facer con unha maior amplitude que é a propia dos, vamos a chamar, dos parques eólicos. Aquí estamos concentrando todo nos parques eólicos e os montes comunais. Os sumideiros de carbono é unha cuestión moi importante tamén dentro
Por tanto, eu diría que habría que, de alguma maneira, imaginar ou estudiar ou propoñer unhas alternativas dentro do monte comunal, pero que non se centre só nos parques eólicos, que é importantísimo, é quizás o máis inmediato, é o que crea máis problemas sociais, pero non é o único problema importante da transición, vamos chamarlle, cara a un cambio climático, cara a mitigación, de alguma maneira, do cambio climático, non? Que máis ou menos esa sería a miña idea, así, de votación final. Estupendo, moitísimas grazas. Pensamos que é unha moi boa síntese de que debería ser unha boa xestión do Monte Galego. Seguro que Eru está totalmente de acordo con as alternativas eu só quería facer de capitalización do monte. Poñer en valor un proxecto que temos nós na comunidade, que é o de na nosa aldea, xa vos digo, unha aldea que sofreu moitos procesos de emigración. Na actualidade non temos ningunha casa da aldea que teña gando, non? Iso é moi... Para nós é importantísimo porque nós temos moita terra agraria e a produción é autoconsumo. A xente ten a súa horta, pero a grande extensión privada, non, de fincas particulares estaba caendo no abandono. Entón, a comunidade promove un banco de terras da comunidade, non? Vamos a chamalo así. Copiamos o proxecto da comunidade, do Banco de Terras, e fixémolo noso, co cal convencimos ás veciñas, particularmente aos veciños, de que nos cederan as súas veigas particulares para uso comunal, non? Co cal agora temos dúas fincas de 45 hectáreas pechadas con diñeiro comunal e que hai unha explotación gandeira de raza cachenga autóctona, que é dunha moza da aldea, que a comunidade contribúe tamén como socia a manter a terra en produción e a terra limpa. Penso que é un exemplo que é extrapolable a outros lugares porque é unha das cousas que se nos chaca é o abandono, como dicía antes, do rural. Bueno, pois con estas reflexións eu creo que pechamos por hoxe, pero antes de marcharnos, permitídeme, por favor, facer unha cuña publicitaria, porque mañá hai máis e probablemente mellor incluso. Mira que o fixemos ben, pero mañá máis e cecais mellor. Vamos a ter mañá unha segunda mesa redonda, aí moderada por Teresa, que está aquí. Os compañeiros que van a estar mañá son Carlos Amoedo, David Barreiro, Belén Rodríguez e Inés Santec, que nos presentarán distintas perspectivas do que é, de novo, o modelo enerxético en Galicia, pero desde a perspectiva sociocultural e socioambiental. Así que, isto mañán, moitísimas grazas, grazas por a asistencia, grazas polas preguntas e polo animoso debate. Xa vemos que isto dá para moito. Confiamos, en poder construir un relato informado e interesante. E hoxe, esta mañán, eu estaba noutra ponencia e dixeronme hai que mudar un pouco a falar o que había outra presentación do que é, un requerimento hoxe en día á administración pública e a todos que é a linguaxe clara, non? E decían, pois hai que chamar as cousas polo seu nome, e en vez de falar tanto de antropoceno, ao mellor temos que falar de capitaloceno. Non sei se é o caso, pero aí o deixaban. Así que moitísimas grazas e ata mañán e un aplauso a todos.